Salto Douro, a UTAD, coa que, bueno, xa tamén temos algunhas relacións que esperamos seguir estreitando, tamén grazas á presenza destes vínculos que temos entre o norte e o sur da raya. Ele é antropólogo e tamén é doutor en antropoloxía sociocultural e máis en turismo, é dicir, son dous doutorados que de alguma maneira se complementan, aínda que nese equilibrio difícil sempre que tratamos moitas veces de traballar para lograr, non? É dicir, non me vou estender nos seus méritos académicos ni nas estadías como investigador ou como docente en distintas universidades da nosa contorna, pero tamén de lugares moi distantes, nin nos moitos premios recibidos polo seu labor, tanto como antropólogo como dedicado aos estudos de turismo. Non é a primeira vez que nos visita, non é a primeira vez que contamos co seu saber nestes asuntos da antropoloxía, sobre todo para combinar a visión dentro da Galicia, non? E hoxe, bueno, de agradecer que aceptase o noso convite para formar parte do plantel de investigadores que nos veñen a ilustrar nas distintas áreas que foron de interese do Seminario de Estudios Galegos no seu tempo. Doulle xa a palabra a él. Vou con moita presa e empezando incluso sin dar os minutos de cortesía para que se vaya poboando un pouco máis esta sala, porque non podemos acumular atrasos, toda vez que a 1:30, como xa anunciei onte, aquí ao lado, a Universidade vai descubrir unha placa e máis un Víctor nos seus muros e, bueno, sería ben que os participantes no Congreso nos pudésemos desplazar ali a hora de vida para acompañar a Universidade no recordo deste fito histórico. Moitas grazas. Fala aquí. Bon día a todos e a todos. Moito obrigado pelas palabras da presentación, Rosario. Agradecer tamén a presencia de todos. Decir que volvo ao Consello da Cultura Galega invitado, pero eu fui un dos primeiros bolseiros da cultura galega. Tamén estou moi agradecido, porque xa son, nos anos 90, foi unha das primeiras institucións que impulsou a miña paixón pola antropoloxía. Entón, estou moi doblemente agradecido. Agradecido tamén pola súa presencia. E, bueno, vou intentar compartir algunhas ideas e algunhas reflexións en relación con a antropoloxía que o Seminario de Estudios Galegos, especialmente a sección de etnografía e folclore, teñen construído ou construíran sobre as identidades galegas. Un pouco a miña idea para esta sesión é analizar, ou foi analizar, cal a contribución do punto de vista antropolóxico do Seminario de Estudios Galegos, pero en particular dos membros da sección, para o canon da antropoloxía, non só galega, sino a antropoloxía internacional, como pasarei a defender, e tamén facer unha análise de como discursaron e representaron as identidades, especialmente as identidades colectivas galegas. A miña comunicación está organizada en cinco partes. A primeira, tentarei encadrar brevemente a antropoloxía do Seminario de Estudios Galegos na historia da antropoloxía galega, especialmente no diálogo no que supuxo a transición con relación ao século XIX e os estudios de folclore. En segundo lugar, vou facer unha brevísima contextualización desde unha lectura antropolóxica, xa se fixo onte, non vou insistir, pero sí algunhas notas que nos permiten comprender desde unha visión antropolóxica o sentido nun contexto que a antropoloxía do ser innovou ou trouxo para o canon antropolóxico. Despois falarei un pouquiño da sección de antropoloxía desde o punto de vista epistemolóxico, teórico, metodolóxico e técnico, os seus discursos sobre a identidade galega, como elaboraron eses discursos que en certo modo aínda perviven hoxe, e vou traer como exemplo
algunhas das obras que son paradigmáticas e algúns dos autores da sección de etnografía e antropoloxía, especialmente Vicente Risco. Vou escollín Otero Pedrallo, ainda que non parece tamén formaba parte, porque me parece moi importante para a definición de identidade galega, e Xocas, aquí en Lorenzo. E despois algunhas notas finais. En relación con a contextualización da antropoloxía galega antes do SEG, pareceme moi importante un traballo que nos anos 90 Xaquín Rodríguez Campos elaborou en relación con a institucionalización, con a organización da antropoloxía en Galicia. E el falou nestes traballos de como a institucionalización contemporánea debe moito aos estudios do folclore. Só decir isto en antropoloxía desde o 2023 ou desde o 2000 é un pouco incluso para moitos antropólogos un pouco chocante, porque hai un certo rexeitamento desta tradición folclórica en antropoloxía. De feito, un certo antagonismo. Sin embargo, Xaquín Rodríguez Campos fai un pouco como eu a idea dos herdeiros reivindicar a herdanza, esta herdanza intelectual, e fala de 5 camiños paralelos nos estudios de folclore: o do campo literario, da literatura, o do movemento agrarista, o do dereito constitucionario, o dos historiadores, dos propios historiadores galegos, e despois do regionalismo e de certos textos máis políticos que tamén, de certa forma, foron buscar nos estudios de folclore unha representación e unha esencia para definir a identidade colectiva galega. Sin embargo, eu prefiro falar de 3 fontes, de 3 fontes fundamentais. Concordando con Xaquín Rodríguez Campos, prefiro falar de 3 fontes nos estudios de folclore galego. Unha fonte máis museolóxica, unha fonte máis folclórico-culturalista, que eu chamo folclórico-culturalista, e unha fonte máis socioloxista, máis ligado á antropoloxía social. Como notan, eu estou a falar de antropoloxías, tamén estou falando de estudios de folclore, pero falo de antropoloxías en plural, e non fago aínda a distinción entre etnografía, etnoloxía e tal, porque considero, como explicarei, ou poderei vir a explicar, que hai e existiron ao longo da historia da antropoloxía, que para min empeza no século XIX, para min e para a maior parte dos antropólogos no século XIX, son diversidades de antropoloxía, formas diferentes de facer antropoloxía, incluso máis desde unha forma desde unha mirada un pouco máis aberta, hasta poderíamos decir que a arqueoloxía é unha forma de antropoloxía do pasado, desde unha visión incluso desde Estados Unidos de América, por exemplo. Para que entenda, non entendo as disciplinas académicas como vacas sagradas, como espacios sagrados, senón como espacios de coñecemento interdisciplinares con moitos intercambios e fluidos máis ou menos recoñecidos neste sentido. Pero, bueno, tres fontes ou regos intelectuais da antropoloxía galega antes do Seminario de Estudios Galegos: a museolóxica, a folclorista, a culturista e a socioloxista. Relativamente a estas 3 fontes, hai algúns datos que me parecen fundamentais. Por exemplo, no século XIX, Villamil e Castro, que é un historiador, xa propuxo un primeiro museo de Galicia, e na exposición regional galega de 1909, aquí en Santiago. Ainda que ese só quedaría en proxecto. Despois concretizaríase un museo arqueolóxico de Santiago de Compostela, pero a idea era un museo máis de identidade galega, diríamos hoxe. Os folcloristas do século XIX, nesta visión culturista, eran socialmente burgueses, entendían que a identidade estaba no pobo, non na propia burguesía, tiñan unha certa ilusión polo arcaico, tiñan unha mentalidade anticuario, da conservación, eran conservacionistas, seguían basicamente unha teoría máis da evolucionista. Darwin era moi influente nas súas ideas sobre a cultura, e entendían que a cultura galega era unha cultura tradicional, fundamentalmente oral e non escrita, e apoiábanse moito na idea de raza. Exemplos desta visión dos folcloristas do século XIX é a Sociedade del Folclore Galego, presidida por Emilia Pardo Bazán. Hai diferentes fontes de datos sobre a creación da Sociedade del Folclore Galego en Coruña, que chegou a crear unha biblioteca, un museo e un cuestionario, pero é paradigmático desa antropoloxía antes do Seminario de Estudos Galegos.
O propio cuestionario que elaboraron para estudiar a cultura galega na Sociedade del Folclore Galego é moi paradigmático de como entendían a cultura galega como unha fonte de identidade e como catalogaban e clasificaban o que era a cultura galega. Varias seccións: Galicia e seus habitantes, idioma e literatura populares de Galicia, costumbres de Galicia, fiestas e calendarios populares de Galicia, creencias y supersticiones populares de Galicia, el trabajo y artes populares, conocimientos populares del jugar o ciencia del vulgo y el mar. Por tanto, era unha forma de entender a cultura que poderíamos hoxe denominar casi como patrimonio cultural inmaterial, con algunhas modificacións, redactacións e transformacións. Hai algúns traballos que son tamén paradigmáticos desta fonte máis folclórico-culturalista do século XIX antes do século, o Cancionario do Popular Galego de Pérez Ballesteros, que ten un prólogo de Teófilo Braga moi interesante, superinteresante, que liga fortemente a identidade portuguesa coa identidade galega, e incluso con unha afirmación política e un desexo de recuperación territorial de Galicia para Portugal. Teófilo Braga era un galeguista máis galeguista que os galeguistas, neste sentido. É moi interesante tamén estes cancioneiros, porque os folcloristas fundamentalmente entendían a cultura como un saber, unha cultura, diríamos, de forma xeito de brincadeira, como un conxunto de letras, e entendían un pouco a cultura como os saberes e non como os viveres, como vivía tanto a xente, no sentido da antropoloxía social e cultural contemporánea. Outro traballo moi interesante do século XIX, desa visión folclorista, é o do médico lucense de Jesús Rodríguez López, Supersticiones de Galicia e preocupacións vulgares. Un libro moi interesante que se vende en todas as feiras, ou se vendía hasta foi pouco tempo todas as feiras de Galicia. Encontrábase este libro. E o traballo dele, ademais do contido, a biografía de Jesús Rodríguez López era moi interesante porque era moi anticlerical, pero tamén era, a pesar de que estudiaba medicina tradicional e endobotánica, era un biomédico moi contrario á medicina tradicional. Era moi anticlerical, pero tamén moi contra os curandeiros, contra o pensamento, diría Levi-Strauss, o pensamento salvaxe galego. Neste sentido, Jesús Rodríguez López tamén é un traballo tamén moi interesante nestes primordios da antropoloxía antes do século. O traballo de Alfredo García Ramos é superinteresante desde o punto de vista do dereito constitucionario, que nos mostra un retrato das prácticas do dereito galego desde finais da Idade Media. Estes traballos son moi interesantes e incluso son leccións para algúns antropólogos sociais que moitas veces no século XX veñen a Galicia e din cousas como Stefan Bauer, que é un profesor americano que fixe unha antropoloxía que eu podería chamar extractivista, fixe traballo de campo nos Ancares sobre parentesco, escribiu a súa tese das microfilminas, pero nunca compartiu o seu saber con os antropólogos galegos, nen coa Academia Galega, nen con o español. E depois tin unhas cousas como que os réximes de casamento na Galicia Oriental son por tradición e costume. Tradición e costume, o dereito canónico mostra que onde se casa é na parroquia da muller, que é dicir, desde facía séculos. E estes traballos mostran un pouco esa visión do dereito constitucionario en que a norma legal faise costume, máis ben, e non o costume se fai lei, como en outros procesos. Estas fontes do dereito constitucional son tamén moi importantes, e aquí, para a antropoloxía galega, aquí chamo a atención dun traballo do cal eu sempre estive enamorado, me apaixonei, o de Nicolás Tenorio, La aldea gallega, que nos obligou a ler, nos invitou a ler máis ben cariñosamente José María Cardesín, na miña licenciatura en Historia, no cal estou eternamente agradecido, porque é un traballo que, a pesar de que é un estudio do folclore, presenta xa algunhas innovacións con relación ao dominio dos estudios de folclore no século XIX. Nicolás Tenorio é un xuíz de origen andaluz que é destinado a Galicia, a Viana do Bolo, entre 1900 e 1906, e que escribe unha monografía antropolóxica con base en observación participante da vida cotidiana
dos seus veciños, e con os cales integra, e con os cales escoita, e recolle con un registro etnográfico menos folclorista, por así decir, e máis observacional, máis como vive a xente, como se casa, como sinte, como pensa, como ten normas, costumes, hábitos, pautas na acción social. É super interesante este traballo da Aldea Gallega, que sempre recomendo ler. Define a Galicia como un país, con a diferencia, fai comparación etnolóxica entre Galicia e Andalucía, ten unha observación moi íntima, moi próxima, o extrañamento dele utiliza con moito afecto, ten incluso unha gran paixón polo coñecemento polos seus veciños, describe a lóxica, a diferencia de Jesús Rodríguez López, que menospreza os campesiños, de certa forma, pois Nicolás Tenorio ten unha mirada máis íntima, máis émic, máis por dentro das lóxicas, de entender e non xulgar tanto, de comprender. É moi empático, entende as lóxicas nativas no traballo, fai unha comparación, utiliza o presente etnográfico, é máis realista, entra dentro das casas, coñece máis íntimamente as persoas, máis os seus problemas humanos, os seus sistemas de crenzas, os hábitos matrimoniais, as estruturas familiares. Neste sentido, é un traballo moi innovador, a parte dos ciclos agrarios, dos recursos, e é, de certa forma, un precedente dos estudios de comunidade en Galicia dos anos 60, 70. Parece unha obra fabulosa. Outro traballo que me parece moi interesante é o de Ángel Díaz del Castillo, sobre as pallozas do Cebreiro e a arquitectura tradicional galega, e que foi, en certa medida, injustamente tratado hasta fai unhas décadas, hasta os anos 60-70, en que a Fundación Barrio de la Maza publicou gran parte do seu traballo, un traballo de recolla sobre a arquitectura tradicional, como despois viría a ser feito por Pedro de Llano, por Camaño e por tantos outros. Pero este é un precedente que empeza no século XIX e que elabora un retrato da arquitectura tradicional galega moi interesante. Hai outros traballos tamén moi importantes para representar estes estudios de folclore, como Luís Crispellaume sobre o folclore galego, os Aperios de Labranza, Frankowski sobre os hórreos, e máis algúns outros. Incluso os primeiros traballos de Risco, tal vez podíamos encuadralos sobre Castro Caldelas, nesta protoantropoloxía ou nesta antropoloxía antes do SEC, que son moi representativos dunha visión da identidade galega como identidade rural, preindustrial, donde algúns ven nun muiño ou vemos nun muiño unha industria rural, ou nunha ferrería unha industria rural, pois eles ven que non é unha industria, que é algo preindustrial. Bueno, pois era a súa mirada, era o seu tempo, era fruto do seu sistema de crenzas, neste sentido. Pero sí que xa co SEC hai unha certa continuidade e ruptura con relación a estes estudios de folclore anteriores do século XIX. As etnografías do SEC rompen bastante o punto de vista teórico, pero tamén metodolóxico e técnico con relación aos estudios de folclore anteriores, máis historicistas, máis documentalistas, con metodoloxía menos a Nicolás Tenorio. Os membros da sección de etnografía e do folclore do SEC, de certa forma podemos decir que asumen os estudios de folclore, pero non comparten os seus modelos de análise e de estudio, nen tampouco exactamente a súa metodoloxía. O SEC vai ser moi influenciado polas Irmandades da Fala, como sabemos, o movimento social e político de reivindicación da cultura popular, pero esta reivindicación da cultura popular non é particular só do caso galego, é particular, pero tamén é xeral no contexto europeo. E esta é unha nota que quería dicir. A recuperación das tradicións populares e da cultura popular en Europa na época era moi común. E entón o romanticismo e o concepto político de pobo asociado á soberanía e á construcción cultural da diferencia é algo que estaba un pouco por toda Europa. É dicir, neste sentido, os antropólogos do SEC eran moi europeos. Na súa epistemoloxía influíron tamén as corrientes historicistas alemás, a Escola Histórico-Cultural de Viena, o positivismo, a idea de que vas polo campo a recoller dados, esa idea do positivismo, que o dado está ali, que a observación é casi obxectiva e obxectivada, esa idea positivista aínda, o difusionismo.
E tamén o que eu chamaría, tamén xunto con o Baldo Martínez Veiga, o solidarismo e o comunitarismo. Esta epistemoloxía do solidarismo fai que os antropólogos do SEC vexan nas comunidades rurais galegas e tamén algunhas mariñeiras unha solidaridade intensa, primaria, entre os seus membros, mecánica, casi unha sociedade homoxénea, sin conflictos, casi sin estructura social, sin desigualdades. Ese solidarismo estaba asociado tamén a un comunitarismo, a unha epistemoloxía comunitarista. Igual que Xorxe Díaz con o comunitarismo agropastoril transmontano, esa epistemoloxía comunitarista levaría a pensar a comunidade como un creador, como unha masa homoxénea, como todos son moi iguais, como é un motor esencialista, o espírito do pobo comunitario. Esa idea comunitarista é moi forte nas epistemoloxías do SEC, que son un pouco, en parte ou parcialmente, rompedoras con as correntes máis evolucionistas do século XIX, en parte, defendida polos membros da Sociedade de Folclore Gallego e outros. Do mesmo modo, a epistemoloxía do SEC sobre identidade singular e diferencial galega era historicista, sí, pero pouco a pouco foron rompendo tamén con as teses celtistas do século XIX. Se o celtismo foi unha idea chave moi forte nos estudios de folclore e nos estudios históricos, Manuel Morquía, Viceito, etc., do século XIX, os antropólogos do SEC comezan, e a medida da evolución intelectual, ideolóxica e incluso política dos membros dos seminarios de estudos galegos, pero en particular dos membros da sección de etnografía, foi pouco a pouco abandonar a tese céltica, a tese, non tanto o mito, e adoptar máis a tese da filoloxización da lingua galega como sinal e símbolo da identidade, e adoptar tamén a paisaxe como sinal e símbolo da identidade galega, especialmente na Outeuropedade, pero non só, tamén Vicente Risco, e despois tamén moito máis espiritualistas. A idea do Volksgeist, do espírito do pobo, da influencia alemá, pero a tese celtista foi quedando cada vez máis en un segundo plano. A veces se acusa de que o celtismo continúa e tal, pero quen lê a obra, quen lê os escritos, quen lê os cartolarios dos membros da sección, vai se dando conta desa evolución ideolóxica como a tese do celtismo vai sendo abandonada pola lingua, pola paisaxe, pola idea de paisaxe galega, por unha certa idea, e polo espírito do povo, unha certa espiritualismo da identidade galega. Neste sentido, podemos falar de transformación, de ruptura ou de cambio. En relación con o seu tempo, feita esta introducción, non vou repetir algúns dados que todos coñecen e tal, o que quería comentar aquí, máis ben, este caldo de cultivo galeguista, motivado tamén pola pouca investigación sobre Galicia na universidade, leva ao meu ver tamén unha cuestión xeracional, e é dicir, diríamos dunha forma xeito brincadeira que os xóvenes do SEC que iniciaron o SEC eran os xóvenes turcos, é dicir, era unha xeración con vontade de afirmarse na sociedade, dunhas orixes rurais, dunhas orixes burguesas moi concretas, e que se aliaron, foron interclasistas, non diría, pero sí interxeracionais nese sentido, con algúns membros da Universidade compostelana para afirmarse nunha sociedade e nun tempo de moitas dinámicas sociais e políticas. Outra nota no seu contexto que onte non foi falado é que os seminarios de estudos galegos, e en particular tamén os antropólogos, hai que encuadralos tamén non só no movimento galeguista, nas relacións coas imadas da fala, a influencia e tal, mirando para dentro, sino tamén mirando para fora. E neste sentido, o movimento internacionalista hai que encuadralos un movimento internacionalista de invención do nacional, do regional, do popular e do tradicional. E neste sentido, foron coas correntes europeas. Por outro lado, tamén creo que o Seminario de Estudos Galegos mostra moi ben desde unha relación entre ciencia, coñecemento e poder, incluso pensamento, como a ciencia non era xa pensada como algo neutro, positivista, aillado da sociedade, sino que pensaron o coñecemento científico como unha ferramenta de transformación social, de progreso, de innovación e de creación dunha consciencia colectiva.
En este sentido, a diferencia con os estudios de folclore é bastante máis clara, con moita máis vontade de consciencialización, de transmisión, de compartir o coñecemento, de facer que o coñecemento que eles coproducían con a sociedade fose tamén apropiada, recepcionada, utilizada socialmente para a mellora da calidade de vida do pobo galego, e non só, porque eles eran máis internacionalistas do que parroquialistas, tribalistas, etc., como moitas veces se lles ten acusado. Neste sentido, podemos falar que, eu creo que eran intelectuais críticos, intelectuais bastante críticos no sentido de ponderación, de crítica social, de que as cousas son así, pero poden ser de outra maneira. E máis alén que unha preocupación polo rescate cultural, por esa mentalidade de arquivo, de anticuario, había, por tanto, unha preocupación tamén forte por facer unha antropoloxía que diríamos hoxe aplicada, de debate público, etc., neste sentido. Ben, en relación coa sección de antropoloxía, compartir algunhas notas sobre as epistemoloxías, pero sobre todo sobre as teorías e os seus métodos. Aquí eu estou a falar de antropoloxía, incluindo a etnoloxía, a etnografía e o folclore, e falando de antropoloxías en plural. Por tanto, reivindicando a idea de como os estudios de folclore son unha das fontes e os regos intelectuais da antropoloxía, con as súas diferencias, con as súas matices, as súas dialécticas tamén entre eles. A sección chamada Etnografía de Folclore foi creada xa en 1923 e foi dirixida por Vicente Risco. Tivo como membros Otero Pedrallo, Xaquín Lorenzo, Fernández Armida, Rodríguez Castelao, que vai facer un traballo moi interesante, ainda li un outro día un traballo que el fai, vai ter unha bolsa, vai con a muller a Bretaña para estudiar as cruces de pedra e outras cousas, e ten un traballo moi interesante sobre a representación de Santiago na Bretaña, nesta idea que vai mostrando como elementos da cultura galega están por toda Europa. Neste sentido, chamo a atención sobre este traballo para mostrar a súa preocupación de que a idea de que a cultura galega tamén expansionista, incluso imperialista, como contan en algunhas aldeas de repoboación da raya galego-portuguesa. Bouza Brei tamén, Cordero, Filgueira Valverde, López Coivillas e Cotarelo Valledor, pelo menos inicialmente. Tamén se integraron logo Antón Fraguas, Taboada Chivite, de Berín e Bencho Sei. Os seus membros fixeron investigacións de terreno en Monforte, no Carballiño, no Ribeiro, Castro Caldelas, a comarca do Odeza, Terra de Melide, Calvos de Randín e Parroquia de Velle. Fundamentalmente con unha mirada sobre o interior rural galego, donde eran naturais, a maior parte natural. Pero esta mirada non exclúe, por exemplo, traballos tamén na costa, na litoral. Por exemplo, Xocas tiña algunha raíz familiar en Vigo e traballou tamén en Velle, suburbios, entre aspas, de Ourense, e tamén na cidade de Vigo. Xocas, por exemplo, ten un traballo moi interesante sobre relacións rural-urbanos en Vigo, sobre os escabicheiros. Un traballo fantástico. Ten un traballo tamén sobre as dornas galegas, un traballo sobre a dorna con os seus dibuxos increíbles, que Stefan Morlin decían, bueno, os dibuxos están ben, pero faltalle algunha cousa. A idea do dibuxo como ferramenta etnográfica, de descripción etnográfica densa. Pero o que predomina é unha mirada sobre o interior rural galego. Por tanto, hai un sesgo na mirada sobre a cultura e a identidade galega. As epistemoloxías son das que falamos, as que falei un pouco antes, o historicismo, o difusionismo, o particularismo histórico tamén, o determinismo xeográfico e ecolóxico. Isto vai ser algo transversal. O determinismo xeográfico e ecolóxico moi influenciado polos alemáns, por Russell, sobre todo, e tamén un certo protofuncionalismo e comunitarismo, esta idea de que as cousas teñen unha función social, sobre todo a partir dunha metodoloxía que importaron da Escola Etnolingüística de Hamburgo, das palabras e das cousas, e o comunitarismo. A cultura galega para eles, sin embargo, non era explicada pola propia cultura galega, nem sequera pola sociedade, era explicada polo pasado, pola historia. A diferencia do particularismo, por exemplo, de Boas, que en que a cultura se explica pola cultura, ou durkheimiano, ou Durkheim, que é o feito social total, as relacións sociais, a cultura se explica pola propia sociedade, eles non. Eles entendían a etnografía,
o que diríamos hoxe antropoloxía e o folclore, como auxiliar da historia, como ciencia. E ao mesmo tempo entendían a historia tamén como unha fonte non só de identidade cultural, como unha fonte de definición da propia cultura e identidade galega. E tamén a arqueoloxía. E aquí predominou moito a teoría das supervivencias, aínda do evolucionismo, en parte. Por tanto, hai unha certa continuidade. E esas supervivencias do pasado estarían, digamos que plasmadas no folclore, nas cántigas, nos refráns, nos ditados, nos romances, etc. Que terrenos de estudio estudiaron? Estudiaron Galicia, pero estudiaron Bretaña, como dixe Castelao, e estudiaron tamén Portugal, aínda que dunha forma máis exploratoria. E podría incluir aquí as viaxes de risco a Alemanha, a Austria e a París, como viaxes exploratorias, ou algúns encadrarían en literatura de viaxes, outro podíamos decir como unha etnografía máis exploratoria ou autoantropoloxía nos días de hoxe. A formación académica dos membros do SEC, polo menos da sección de antropoloxía, desenvolve nas universidades de Santiago, en Madrid, en Alemanha, en Portugal e en outros locais. Por lo tanto, aínda que algúns autores falan do seu autodidactismo sí, e escola de formación sí, do SEC, pero tamén tiveron unha formación internacional ampla, non só o Vicente Risco, non só o Otero Pedrallo, non só casi, non unha formación máis amplia. A internacionalización do SEC tamén, por outro lado, ven de fora. A internacionalización non significa nós ir alá e copiar ou aprender co outro, sino que a Escola Etnolingüística de Hamburgo desembarcou en Galicia, e non só, no noroeste ibérico e tal, etc., investigou Galicia na primeira metade do século XX. Fritz Kruger, que ten unha revista esta Pulskunul Kulturan Romanen, onde escribiron varios membros do SEC, os seus discípulos, Evelyn, que traballou no leste de Lugo, Schroeder, que traballou no bote na casa de Fisterra, Schneider, que traballou sobre o galego portugués, e que algúns compartiron casa, vida, comida e tempo con Xaquín Lorenzo e outros membros do SEC. Por lo tanto, a internacionalización tamén ven de fora. Non vou aquí insistir tamén moito nas relacións con Portugal, nas relacións e na internacionalización que, por exemplo, Vicente Risco practicou cos etnógrafos do norte de Portugal. Eu tiven a sorte de encontrar varias cartas de Vicente Risco con Santos Júnior en Torre de Moncorvo, e son impresionantes a relación epistolar que tiñan entre eles. Non había internet, pero esa relación epistolar mostra moito desa internacionalización vía Portugal, tamén. Por outro lado, esta influencia internacional non negou unha antropoloxía predominante ao servizo da construción da nación galega, que era un dos obxectivos deles. Se ben eles, ao meu ver, facían unha antropoloxía de construción da nación, tamén fixeron unha antropoloxía pública, unha antropoloxía aplicada, moita divulgación, moita partilla. Onte se falaba dos arquivos, pero algún dos números dos arquivos chegaron a 4.000, editar 4.000 arquivos, naquela altura, nunha sociedade bastante analfabeta, editar 4.000 exemplares do arquivo, pois xa me parece bastante considerable para estes anos 20-30. Era unha antropoloxía tamén, ademais de internacionalista, pública e aplicada, tamén museolóxica, moi preocupados con a idea do museo, utilizar o museo como instrumento de representación da identidade galega. O Museo Pobo Galego un pouco herdeiro desta antropoloxía museolóxica, en parte. A creación do Museo de Galicia no Pazo de Fonseca é unha das primeiras aplicacións museolóxicas da antropoloxía en Galicia. Hai outros precedentes, por exemplo, o Museo das Pías en Mondariz, nunha parroquia entre Mondariz e Ponteareas, promovido por Enrique Peinador, de Augas de Mondariz, Mondariz Balneario. Si, hai algúns precedentes moi importantes dos museos en Galicia con unha preocupación de museoloxía identitaria, antropolóxica, como aquí. Pero o SEC tamén nesa liña aspiraba non a crear un museo de historia local, un museo gráfico regional ou microrregional, como decía, das repúblicas federais galegas, como decía Otero Pedrallo, das comarcas, sino que aspiraban tamén a un museo da identidade galega, incluso dunha visión da identidade galega non
coincidente exclusivamente con a identidade territorial do que hoxe sería a Galicia autonómica, senón cunha idea máis amplia da identidade galega. Neste sentido, creo que esa era a visión de algúns dos antropólogos do SEC, que era bastante, no meu entender, bastante innovadora. As súas etnografías buscaban os costumes populares, eran burgueses a encontrar como algo máis auténtico, a autenticidade no pobo, vían neles como as esencias de identidade do pobo galego, algo que hoxe en día podemos criticar e criticamos, entendían a antropoloxía como auxiliar ao servicio da historia e da arqueoloxía, e esta idea, que pode parecer obvia, banal e tal, levou tamén a que a antropoloxía, no meu entender, na miña lectura máis presentista e arriscada, de que os estudios de antropoloxía en Galicia non se consolidaron. Se consolidou a historia, a arqueoloxía, se consolidaron a xeografía moi potente, a lingüística, a facultade de filoloxía, pero non chegaron a potenciar unha antropoloxía como unha ciencia social, autónomo, como unha ciencia cultural, nin un apéndice ou moi pouco apéndice da historia, como eles defendían, porque eles entendían que a antropoloxía é un auxiliar da historia e da arqueoloxía. Existiu entre eles unha dicotomía, curiosamente, entre etnografía e folclore. A etnografía, a maior parte deles o entendían como cultura material e o folclore como cultura espiritual. Isto foi cambiando despois nos anos 40, 50 e 60, pero inicialmente na época do SEC, nos 13 anos, entendían unha dicotomía entre etnografía e a cultura material. Iso vese moi ben en Terra de Melide, na monografía Terra de Melide. Hai un capítulo sobre etnografía, moi dedicado á arquitectura tradicional, e un capítulo moi dedicado ao folclore, dedicado ás cántigas de Melide, no dos, todas. Eran etnografías tamén moi culturais e moi culturalistas, do saber e do decir do povo. Un povo que era anónimo, é dicir, ninguén recolle unha cántica, os do SEC non recollían cánticas nas súas excelentes fichas metodolóxicas con o nome de quen produciu esa cántica, con o contexto, con a idade, con os dados de contexto social, con os dados de contexto etnobiográfico. Por tanto, era a idea do anónimo, a epistemoloxía de que o povo é anónimo e todo o mundo canta as mesmas cánticas e da mesma forma. Hoxe xa sabemos que quen conta un conto acrescenta outro ponto, pero non. Esa idea do anonimato, do colectivo, do ancestral, menos facer e máis decir, saber e cantar. Os galegos cantaban, estaban moi alegres e tal, traballaban tal, pero non describían as estruturas sociais, as diferencias, a diversidade. Eran pouco socioloxistas e contextualizadas, non citaban a Durkheim, a Marcel Mauss. Era unha antropoloxía tamén de urxencia e de recolla, un pouco eran etnografías con un ton nostálxico de desaparición do pasado, como unha especie de resposta emerxente á velocidade de mudanza. Non estudiaban ben a mudanza, nin os motores da mudanza, nin as causas, nin as consecuencias, como faría un antropólogo social hoxe en día, pero sí que a reacción deles era recoller, retratar a cultura popular con saber científico, porque tiñan medo de que se fose perder, a idea da perda. Esta é unha idea que hoxe en día se repite en todos os concellos de Galicia, esta idea da perda, da recolla obsesiva e tal. Ainda hoxe en día algo que permanece, no meu entender, buscando unha certa idealización do pasado, unha certa idealización dun pasado que moitas veces parece como conxelado tamén no tempo en algunhas monografías, conxelado, formalizado, zooficado nas raíces culturais. De forma sumaria, os tipos de etnografías do SEC son, ao meu ver, autoantropoloxías e antropoloxías na casa. Hai microetnografías intensivas, por exemplo, a de Xocas en Calvos de Randín, por exemplo. Hai traballos de campos exploratorios intensivos, de pouco tempo, en equipo, o que chamaron as xeiras ou as viaxatas, como dicía Filgueira Valverde tamén. Etnografías de parroquia, pero hai etnografías tamén de municipio, de comarca, de aldeas suburbanas. Isto foi moi innovador, pasaría a falar un pouco como parroquia de Velle. Etnografías máis presentistas e apolíticas, moi funcionalistas, moi sincrónicas, a pesar de que utilizaban entendían que o folclore é un auxiliar do pasado, a veces non prospectaban un enfoque etnobiográfico, etnohistórico das transformacións sociais nesas comunidades que estudaban. E poucas veces incidían nas desigualdades sociais e nas estruturas sociais desigualitarias. Un pouquiño Vicente Risco,
fala da estrutura social vilega en terra de Melide, pero tamén di, non, o materialismo histórico non é comigo, como se fora a falar da estrutura social tivese a ver con marxismo e comunismo. Isto ten a ver con as ideas políticas do anticomunismo político que el practicaba no seu Ourense natal. Eran etnografías tamén historicistas das supervivencias, de costumes considerados ancestrais e casi primitivos, a orixen que se perde na noite dos tempos. A frase da noite dos tempos é cómica para mí, das tradicións da noite dos tempos, e sin un contexto sociohistórico de formación ben definido desas tradicións e deses hábitos e do protagonismo social e humano desas tradicións. Eran etnografías tamén ruralistas, do interior rural galego predominantes, e non etnografías do mundo do mar, hai moi pouquiño, e da costa galega, son raras e poucas, hai algunhas. Son máis etnografías de campo que etnografías de despacho, de gabinete, de folclore, como eran as etnografías do folclore gallego. Por lo tanto, a súa innovación foi ir para o terreno, foi contactar con as persoas, falar, entrevistar, dialogar, observar, resistir a observación, recoller, facer dibuxos, utilizar a radio incluso metodolóxicamente en Fisterra, utilizaron a radio para gravar, utilizaron incluso o cine, iso hasta máis tarde, desde o punto de vista técnico e metodolóxico podemos falar tamén que superaron a idea do cuestionario aplicado por outro, do cuestionario aplicado por misionarios, e foron xa para o terreno, con entrevistas de campo, datos de primeira man, etnografías máis colaborativas en equipo, etnografías interdisciplinares, con historiadores, entre ciencias naturais e ciencias sociais, o deseño e o dibuixo etnográfico como unha ferramenta chave para describir a cultura e os produtos culturais, na liña de Caro Baroja e tantos outros, que eran, por exemplo, Caro Baroja era coetáneo con Xocas, máis novo. O cine, o rexistro visual, a fotografía. Neste sentido, a nivel metodolóxico e técnico, si que houve unha transformación importante. Terceira parte da miña intervención. Que discursos o SEC ten sobre a identidade galega? Pois ben, de forma sumaria, voulles falar de algunhas liñas de pensamento de Vicente Risco, Otero Pedrallo e Xaquín Lorenzo, que me parecen paradigmáticos, en relación con os discursos de identidade galega. Vicente Risco. Para Vicente Risco a identidade galega estaría sempre mellor representada por un campesiño ou un pescador do que por un burgués dunha vila ou un vilego dunha vila galega superior. O discurso de Vicente Risco sobre a identidade galega é o discurso da diferencia cultural entre Galicia e España. En Galicia para ele era atlántica, romántica, autónoma, racial e culturalmente con moita capacidade creadora e influencia en España e no mundo. España era diferente, era mediterránea e racionalista. Poden comprobar isto en moitos dos seus traballos, tanto etnográficos, pero incluso nos políticos. Di el nun traballo citado, los españoles non están conformes con nada, los gallegos están conformes con todo. A identidade galega é para ele unha identidade nacional e frente á soberbia do centralismo español. Esta visión orgánico-historicista, tamén estudiada por Beramendi e outros, de inspiración alemá por afirmación da terra, a raza, a fala e a organización social, diferencial galega, entende a identidade galega como unha comunidade tamén de intereses espirituais e materiais determinada tamén pola natureza. É dicir, unha das ideas chave de Risco, pero tamén de Otero Pedrallo, é o determinismo xeográfico, que complementará un pouco o determinismo cultural da identidade galega. A aldraxe e o menosprezo do imperialismo castelán e da ineficacia do Estado español tamén será outra das chaves interpretativas da identidade galegas na obra de Vicente Risco e en particular na obra etnográfica. E na teoría do nacionalismo galego si que condensa tamén algunha das ideas chaves sobre a identidade galega, identidade que el chama nacional, como son o valor e o sentimento da terra, a alma e a raza, a etnia galega. Aquí fala de raza e etnia, xa está nunha transición terminolóxica conceptual tamén. E os costumes e o carácter nacional galego, a comunidade de interés, a unidade xeográfica co norte de Portugal e o xevismo da paisaxe e a xeografía autónoma.
en modo de síntese, de acordo con Vicente Risco, os galegos serían maioritariamente louros e de origen centroeuropea. Aí entramos xa na caracterización física. Celtas e hermanos, pero mesturados con íberos e romanos. E en relación coa lingua, que el denomina tamén fala, galego e portugués serían dúas formas dialectais do mesmo idioma. Por tanto, aquí xa podemos ver aquí o debate entre reintegracionismo e isolacionismo, autonomismo. Do punto de vista socioeconómico, o pobo galego é un pobo de labradores e mariñeiros, un pobo rural de aldeas e parroquias. Esta visión ruralista, compartida tamén por outros, ainda que xocas, vai mostrar unha certa diversidade. A mentalidade dos galegos é europea, atlántica, celta, románica, para ele representa unha diferencia co resto de España, que di que nos parecemos máis aos británicos, os galegos e aos franceses, no humor, no sentido crítico, incluso máis que os portugueses no lirismo e na saudade. Isto sería un sumario tamén desta dicotomía entre identidade galega e tal. En Otero Pedrallo, o campesiño tamén parece ser unha especie de reservorio da identidade galega, un campesiño que vive en armonía e adaptación perfecta entre sociedade, cultura e natureza, esa idealización do campo, con un certo ruralismo nostálxico, segundo algúns xeógrafos como Jacobo García Álvarez. Otero Pedrallo é moi interesante para entender como o Seminario de Estudos Galegos defendía, porque tamén non só centrou a paisaxe ou colocou a paisaxe nun patamar moi elevado, sino porque tamén criticou a división administrativa galega como algo imposto polo Estado liberal e que non se adecuaba á realidade social, cultural e xeográfica galega. Os municipios, os partidos judiciais e as provincias estarían desaxustados co territorio galego e a alternativa que el propón é a rexión, as comarcas, as parroquias, recuperar as parroquias como cernes de organización territorial galega. Por lo tanto, ademais, el fixo un dos primeiros planos de comercialización de Galicia e el ten unha visión socioterritorial da identidade galega, ten unha visión socioterritorial que vai máis alá da paisaxe como un elemento físico, sino unha idea de paisaxe moi culturalista e moi cultural. De feito, un pode ler, convídovos a ler a Convención Europea da Paisaxe e a ler Otero Pedrallo, e a verdade é que digo, este señor, o sea, Otero Pedrallo parece que escribe a Convención Europea de Paisaxe actual, a visión que el tiña de paisaxe como un elemento social, cultural e culturalmente falando, a idea dunha paisaxe como construída de forte relación entre os humanos e o medio ambiente. Pero tamén é verdade que a súa visión da identidade galega é organicista, é primordialista e é esencialista, é bastante esencialista, non é construccionista, non é unha construcción social da realidade. Un dos traballos máis paradigmáticos en relación con iso é o ensaio histórico sobre a cultura galega, escrito primeiro en castelán, despois en portugués nos anos 50 e traducido ao galego no ano 82. Neste ensaio e noutros traballos, para el, a identidade galega sería unha identidade cunha cultura europea occidental, universalista, cristá, e cunha identidade cultural supostamente creada por unha identidade galega, por unha cultura nacional. A paisaxe galega en Otero Pedrallo é super rica en matices, aínda que a veces se pretenda reducir a paisaxe galega a verde. Sí que é moi interesante como Otero Pedrallo ten unha representación ecolóxica, pero tamén ecoloxista da identidade galega, con unhas análises de paisaxes que o mapa actual da Xunta de Paisaxes debelle moita inspiración neste sentido. Incluso traigo aquí unha frase que el pronunciou sendo diputado en Madrid, que me parece tamén moi interesante para entender isto. De Galicia se ha dicho sempre que é un país moi verde, que é un país de turismo. O sea, el xa, de certa forma, adiviña un pouco ou remodela esta idea da identidade turística de Galicia. E tamén, como bon fidalgo que era, pois cree que quien non só conozca as cidades non conocerá Galicia, o sea, non nega o urbanismo,
pero sí que sigue pensando que a aldea e a etnicidade galega en acción social está no rural. Xaquín Lorenzo fai unha visión de identidade galega nese ponto entre xeracións e disciplina, unha visión tradicionalista dun ideal post-romántico, o do espírito de pobo é moi presente nel, como creador de cultura, o positivismo historicista moi importante, o evolucionismo, unha influencia de Risco. Bueno, Risco, Otero Pedrallo e Xocas vivían na mesma rúa, en Ourense. Estou a falar de 3 ourensáns que vivían casa por casa e que tiñan un cotidiano. Non vou falar agora do cotidiano da biografía, pero sí que, digamos que era un vivir diario, unha vida diaria. Todo se resolvía na Rúa da Paz, en Ourense. Xocas transforma a visión do celtismo como hipótese e acaba por abandonalo. O seu ruralismo leva ao describir o agro galego sin contradición, sin conflitos, sin traballos duros, moi harmónico, moi solidario, solidarismo, moi anticuario. Ainda que, paradoxicamente, fai algúns traballos sobre a cidade de Vigo, no cal mostra conflitos incipientes entre o rural e o urbano, entre os burgueses do centro de Vigo e os campesiños de lavadores, os cabicheiros que viñan a recoller a merda e os restos de peixe. E tamén, por outro lado, un pouco contradictorio. Algúns dos seus traballos mostran empíricamente outras aberturas. O seu determinismo ecolóxico tamén, a naturalización da cultura galega, o seu enxebrismo, son moi importantes e incluso leva a que o seu retrato sobre a cultura galega sexa conxelada. E despois, décadas despois, ainda hai xente que ten aos traballos de Xocas, de Novas Fiestas, como unha biblia, e o que salga de... Unha vez houve alguén que dixo, despois de Xocas non hai antropoloxía galega. Ben, xa para ir rematando, compartir aquí algunhas ideas sobre 3 obras da sección de etnografía e de folclore dos Seminarios de Estudios Galegos que son paradigmáticas sobre 3 modelos de investigación antropolóxica e 3 formas de facer etnografía. A Vila de Calvos de Randín, Terra de Melide e Parroquia de Belle. Sobre Vila de Calvos de Randín, foi escrita nos anos 30 por Florentino López Covillas e Xaquín Lorenzo. Polo tanto, aquí unha primeira nota é resultado da colaboración entre antropólogos e arqueólogos, algo que se intentaría recuperar no século XXI aquí en Galicia, pero fracasaron porque ninguén se entende. Pero é moi interesante a cooperación, a colaboración entre antropoloxía e arqueoloxía, ou arqueoloxía incluso como unha forma máis de antropoloxía. Os contidos, a vila, a xeografía, a paisaxe, a prehistoria, a historia, o folclore e a cultura material. Mais ou menos no triángulo cultura material, vida social e cultura espiritual que vamos a encontrar tamén en Terra de Melide. É unha monografía de un municipio prácticamente, vila, municipio moi pequeniño, sul de Ourense, non se coñecedes, Calvos de Randín, na fronteira con Portugal. De Portugal se fala menos. É unha etnografía moi illa, moi tipo illa, comunidade pechada. 106 páxinas, moitos dibuxos e xa fotografías. Isto xa ten unha etnografía visual da época, é moi rico neste sentido. En un estudio intensivo, unha pequena comunidade que el coñece, porque é onde vive, é unha autoantropoloxía, onde a tradición cultural galega é vista dunha forma moi pechada. O carácter colectivo galego é visto con afabilidade, nesta idea da psicoloxía do carácter colectivo galego, algo que non existe, pero que el o vía así, a afabilidade, a cortesía sen amabilidade excesiva, a descripción, somos obsequiosos, pero sin rebaixamento, pacíficos sin ser cobardes, de sentimento religioso. É dicir, o individuo disolve no grupo, na comunidade, no espírito de pobo, e os cambios son unha amenaza. Nesta obra é moi curioso, por exemplo, critica as influencias americanistas. O sea, critica, por exemplo, que os emigrantes que veñen de América que planten palmeiras diante das casas. É unha idea moi pechadiña, moi pouco sincrética e mestiza, todo cambio, os cambios, desconfianza dos cambios, hai un tradicionalismo moi forte en Xocas, hai unha desconfianza con relación a se os cambios poden ser positivos ou negativos, e esa desconfianza excesiva levalle a plantexar límites e resistencias moi fortes. Terra de Melide é investigación exploratoria en equipo, xa non só feita por antropólogos e historiadores, arqueólogos, multidisciplinar, é unha poligrafía, é un estudio dun área cultural,
entendida como rexión natural, no sentido oteriano, como é Terra de Melide. Son 8 capítulos, xa un ladrillo: xeografía, prehistoria, historia, arqueoloxía religiosa, etnografía, outro capítulo de folclore. Hai outro capítulo de folclore musical, de Baligai, e unha biografía de Mateo Segade Bugueiro, que era un melidense que foi de bispo no século XVII-XVIII para o México. O triángulo sigue igual que en Milas de Candas de Ladei: cultura material por un lado, vida social e folclore, os costumes e a cultura espiritual. Aquí, o capítulo de etnografía foi feito por Vicente Risco. O traballo de campo que se fixo foi no verán de 1929, en 2 partes do verán. Portanto, é unha etnografía moi curta, un pouco tempo no terreno, moito retrato, con moita axuda dos eruditos locais e de certos burgueses e mecenas locais melidenses. Hoxe fixeron un roteiro, porque se apropiaron da monografía desde fai anos. O capítulo de Vicente Risco, e os 2 capítulos que escribe Vicente Risco, obedecen fundamentalmente a un tinte moi culturalista, pero xa fala de clases sociais, pero non explico que é unha clase social, nin a diversidade de clases sociais, e aproveita para negar o materialismo histórico. O capítulo folclore é un programa de patrimonio cultural e material, pero sin estudiar os produtores, nen a biografía dos produtores, das persoas, dos procesos, os valores e os significados contextuais. Son significados textuais. É como creou un modelo, incluso despois en Galicia se seguiu recollendo desta moda, sin estudiar os produtores, sin estudiar os procesos, valores, significados, hasta que nos anos 90 escribín sobre Palas de Rei con un método non lingüístico, unha forma diferente. Parroquia de Velle é obra de Florentino López Cuevillas, Xaquín Lorenzo e Vicente Armida. Outra vez máis colaboración entre arqueólogos e antropólogos. É unha etnografía moi innovadora das tensións rural-urbanas operarias dun suburbio, hoxe casi un barrio da cidade de Ourense, na periferia da cidade de Ourense. Unha antropoloxía urbana, suburbana, isto é moi innovador naquela altura, unha antropoloxía dos cambios, das mudanzas, atención, donde hai 3 tipos de racionalidades en xogo. Unha racionalidade rural ligada á agricultura, unha racionalidade obreira, pois 9 das mulleres da aldea de Velle iban traballar no textil como costureiras á cidade, e ele explica este traballo explica a súa racionalidade, as conexións entre rural e urbano, as contradicións, as adaptacións ao medio urbano, etc. E a mentalidade burguesa, a racionalidade burguesa da propia cidade e como se vai, digamos que, urbanizando do punto de vista social, cultural e mental o campo galego. Neste sentido, tamén apuntan non só interaccións, como tamén mestizaxes. Pois, por exemplo, é moi interesante porque creo que por primeira vez en Galicia se fala dunha figura social mixta que é o obreiro campesiño, que despois se impuxo nos anos 50 e 60 en Galicia. Canta xente era do rural, iba parcialmente a traballar nas obras, a construir na cidade de Lugo ou na cidade de Ourense, etc. Esa figura do obreiro campesiño xa está presente nesta obra, con unha perspectiva tamén de xénero, incipiente, e da adaptación social aos cambios. É un estudio etnohistórico do cambio sociocultural onde a identidade galega suburbana está en transformación. Nesse sentido, Parroquia de Velle pareceme un modelo paradigmático de facer unha nova antropoloxía xa nos anos 30. Xa para concluir a miña intervención, que vai longa, eu creo que podemos afirmar que o SEC, pero tamén xunto ca xeración nosa, adoptou unha visión ruralista, celtista e atlantista de Galicia, pero tamén catolicista e luxista. Non falei tanto da visión luxista, que xa hai moitos traballos de outros colegas, pero sí que me parece importante non esquecerse e non deixala de lado. É unha antropoloxía de construcción da nación, pero unha antropoloxía tamén internacional e unha antropoloxía universal. Que quero dicir? Non lle interesaba só con retratar a diferencia cultural galega, senón como os galegos son humanos e como somos unha parte da humanidade. Neste sentido, creo que tamén unha antropoloxía internacional e universal neste sentido, con unha vocación de compartir non para dentro, senón tamén para fora o que nós somos e de proxectarnos fora, no mundo. O SEC tamén fixo un retrato de Galicia como unha sociedade fundamentalmente tradicional,
non industrial, aínda que a industrialización xa había, xa existía, moi oral, moi de cultura oral, moi exótica, pero tamén viva e digna de ser estudiada con métodos científicos, polos propios investigadores, antropólogos como instrumento de investigación intersubxectiva. Isto é unha innovación. As etnografías do SEC cambiaron tamén a mirada, o valor e o recoñecemento da denominada cultura popular tradicional galega, é dicir, elevaron non só a autoestima ou orgullo, senón que incluso creo que axudaron a superar a nosa inferioridade cultural, como diría o outro, e creo que os membros do SEC e as súas obras aumentaron tamén a autoestima colectiva do pobo galego. Neste sentido, o SEC, e en particular os seminarios, é unha institución reflexiva que pensou seriamente a identidade colectiva galega no vivir e convivir humano para mellor construir o futuro. E depois deixaba aquí tamén unha nota sobre os diferentes recoñecimentos sociais e públicos da obra, da vida dos membros do SEC. Todos teñen, ou moitos teñen fundacións, nomes de rúas, placas, bustos, estatuas, rotondas, etc. Pero dentro das políticas de memoria, das políticas de recoñecimento público dos nosos mitos, dos nosos homens, fixen un estudio exploratorio do nome de rúas, tamén de bustos, e tal, etc., pero sobre todo chamou moita atención o nome de rúas. E aquí quen gana? Vicente Risco, con 17, que chamou a atención, porque Castelao a seguir con 16 e Otero Pedrallo con 16. Despois, por detrás está Fraguas, que é máis novo, etc., con nomes de rúas. Curiosamente, Alfonso Castelao é o que máis rúas ten fora de Galicia. Estas non son rúas de Galicia. Chamo atención sobre isto porque o que estamos facendo é un exercicio ritual tamén de recoñecemento público do papel do Seminario de Estudios Galegos e de como a sociedade galega se foi, digamos que, apropiando non só dos discursos sobre a identidade galega, sino da propia vida e da propia figura destes homes. Ten un cartaz do ano 78, un homenaxe que se lle fixo na Galería Sargadelos, outro traballo do SEC, e aquí algunhas fotos de Fermín Bouzabrei en Pontarías, que curiosamente tivo un recoñecemento por parte, ademais, dunha alcaldía bastante franquista, pero que socialmente foi recoñecido como un fillo da terra, a pesar de ter pasado bastante tempo en Vilagarcía, en Santiago, en outros lugares do mundo. E deixaba entón un pouco esta última reflexión sobre a importancia tamén de pensar as políticas de recoñecimento e os rituais de recoñecimento que a propia sociedade fai dos intelectuais galegos, é dicir, hasta que punto os galegos saben máis de Isabel Pantoja de Vicente Risco ou de Castelao. Moito obrigado pela atención. Obrigado. Ben, somos nosos que quedamos obrigados despois desta magnífica intervención. Estamos roubándolle tempo ao noso descanso, pero como é noso, podemos seguir roubando un pouco máis abrir un pequeno turno de intervencións se vostedes os temen oportuno. A ver. Espera que che traen o micro para que quede grabado. Un aspecto que chamou a atención e se podías aclararlo un pelín máis. Bueno, primeiro, parabéns, porque foi moi interesante a túa charla. E é sobre a visión do Otero Pedrallo como ecoloxista, que comentaches. Si podes, nada, unhas pinceladiñas. Gracias. Bueno, moitas grazas. Brevemente. A miña resposta sería convidarvos a ler o libro del de Peregrinaxes para ver o ecoloxista que é. Porque el vai percorrendo o país. De feito, non falei desa nota, pero como movimento europeo de construcción da identidade nacional ten un paralelismo, o caso do SEC ten un paralelismo con outros, que o camiñar, o facer a pé. O facer a pé a camiñada, mañá creo que se vai facer outra, o construir a nación a pé, o movimento excursionista
europeo e global é moi interesante. Neste sentido, o libro de Peregrinaxes, por exemplo, parece metafóricamente moi paradigmático da visión ecolóxica, primeiro ecolóxica, pero vou máis alén, ecoloxista, non? Incluso creo que Vicente Risco era incluso un pouco máis radical, hasta criticaban o plástico en algúns petit comités, non? Por exemplo, xa na altura, derivados do petróleo, tiñan unha visión un pouco ligado ao mundo artesanal, e eles vían, por exemplo, que determinadas transformacións, tanto do punto de vista material, tecnolóxico ou técnico, eran bastante negativas para o medio ambiente. De feito, hai nos mariñeiros das Rías Baixas, cando cambian de determinadas cestas de pesca tradicionais polas de plástico, están mortiños, porque non escorrega a auga, teñen que levar máis peso, etc. Non só do punto de vista ecoloxista, sino do punto de vista social e da saúde, algunha das críticas que eles fan a determinados cambios permiten repensar que os cambios non son sempre para mellor, neste sentido. Pero creo que Peregrinaxes e algunhas outras obras, como por exemplo o ensaio da cultura galega, tal vez menos, pero por exemplo o Guía de Galicia, este que escribiu case para españois, idealizando, pero tamén intentando explicar para o outro, interpretando Galicia para non galegos, tamén me parece un esforzo moi interesante no sentido de conservación da biodiversidade. Porque, claro, o seu ecoloxismo eu tamén o vexo na idea de biodiversidade do Otero, que era un matizador, o sea, que ven un castellano e me di, como decía unha alta funcionaria da multinacional Nike, que tiven que acompañar, di, ai, que bonito os eucaliptos, é todo verde. E o Otero Pedrallo, de certa forma, xa desmontaba eso, non? Pero, bueno, é un punto de vista personal, tamén subjetivo, disculpe. Gracias. Unha observación e dúas preguntas. A observación é que é unha mágoa que nunhas das últimas diapositivas non puxeses o homenaxe que fixo o Instituto Padre Sarmiento no ano 73, nos 50 anos do seminario, que fixe unha exposición conmemorativa, editou un pequeno volume con textos de Fraguas, de Filgueira, eso a observación. E logo, dúas preguntas. Mencionaches la Sociedad de Folclore Gallego con biblioteca e museo. Que foi, se sabe que foi desos fondos? E logo, por outro lado, a última pregunta é, creo recordar que alá polos anos 30 Filgueira acusaba o seminario dun hipertrofia etnográfica ou algo semellante, se a memoria non se me lembro ben. En que contexto sería esta polémica? Sí, moi agradecido. Non falei propositadamente disto, me van a disculpar, do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, porque tamén veramente me dixo, non fales disso. Porque xa vai haber unha mesa, creo, o legado, que fala do legado e tal, entón non te metas nisso. Eu, no meu texto, que podo compartir se queren antes de publicalo con vostedes, terei todo o gosto, pero sí, ademais, o Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, pois, ademais desa homenaxe no 73, actualmente sigue co seu propio, con outro recoñecimento e homenaxe tamén ao propio Seminario de Estudios Galegos. Pero, bueno, non referín neso porque me pediron que non me metera neso. Podemos falar, porque tamén, se queren, métome, se non. En relación con a segunda cuestión de Sociedade de Folclore Galego, o precedente da Real Academia Galega. E entón, os fondos polo que sei, na Rúa Tabernas en Coruña e tal, podes visitar, algúns dos fondos, polo que din algúns autores e algúns retratos da época, pasaron á Real Academia Galega, pero, bueno, non estaba ali, non vivía eu aínda para observalo e velo. Non sei se era eso un pouco. O da hipertrofia etnográfica de Filgueira. Bueno,
Bueno, a ver, no prólogo de Terra de Melide, que ainda relín este verán, que é feito por Filgueira no ano 78, non? Que se reedita Terra de Melide, hai unha louvanza do seminario, da importancia, feita desde os anos 70, non? Por tanto, idealización, alguén que xa viviu o franquismo, o tardo franquismo, xa pasou, que se sinte máis libre, pero o seu punto de vista é máis idealizado. Pero eu creo que o contexto é un contexto que vai máis alá da idea de Filgueira de irmandade. Éramos unha irmandade, viaxábamos xuntos, comíamos xuntos, dormíamos xuntos, nunha casa, convivíamos e tal. Esa idealización sobre a fraternidade, sobre a irmandade. Eu creo que ese hipermodernismo ten a ver con as tensións, con as diversidades internas entre Risco, Filgueira, Castelao e esas cousas que son tratadas por varios autores, non? Ali podo citalos, podo non, ser máis ou menos pedante. Creo, non? Porque Filgueira, pois, claramente, pois era un dos polos, non? Dos polos desa hipertrofia etnográfica, e sendo el tamén como era un historiador da arte, moi especializado en Idade Media, e Risco, que era un líder, era se me permiten os meus colegas da Fundación, unha especie de macho alfa, non? Dentro do seminario. Pero, bueno, é unha interpretación moi personal que podo estar equivocado, non? Con relación a ese texto. Obrigado. Sí, unha curiosidade. Bueno, primeiro, a Fundación Sociedade Folclore Gallego fixose na casa de Pardo Bazán, o sea, algunhas cousas estarán na casa de Pardo Bazán, quedarían por ali, non? Unha pregunta, un comentario. Ti sabes que Xorxe Díaz estuvo aquí de lector de portugués, pero non me acordo en que ano. No 63, 62. Non, estuvo antes. No, na Universidade de Santiago. Sí. Na Universidade de Santiago, como leitor, Xorxe Díaz estivo como leitor de portugués nos anos 60. Non, eu creo que estuvo antes. Ou no 54, dirías ti. Eu creo que teño nos meus apuntes nos anos 60, xa con Alonso del Real tamén. Penso que tiña que era antes. Bueno, igual. A cuestión é que eu creo que, desde o meu coñecemento, creo que non hai ninguna relación del con xenógrafos galegos. Era se tiñes... Como? Perdón, Manolo. É que aquí hoxe é moi mal, enfoca... Que non, sí, que non hai unha relación, un influxo da obra de Xorxe Díaz aquí contra os xenógrafos galegos. Ti tes algún coñecemento? Eu, por menos, non o coñezo. Non sei se ti tes algunha influencia ou un coñecemento desa relación. De Xorxe Díaz co SEC? A etnografía en Galicia. A ver, Xorxe Díaz é dunha xeración posterior ao SEC, non? Entón, o coñecemento que el ten da etnografía galega pois é máis ben escaso. Hai un traballo que acaba de publicar Joan Leal sobre aspectos da vida e obra menos coñecidos de Xorxe Díaz, pero aínda non o li. Pero o que sei de Xorxe Díaz na estadía en Galicia, que se sabe pouco tanto en Portugal como en Galicia, é que pasou un ano, polo menos un ano, de leitor da Universidade de Santiago, destes leitorados que había, como hai agora na Universidade de Santiago, e no que na actual, creo que Facultade de Xeografía e Historia, ensinando portugués, pero aproveitaba para ensinar antropoloxía e tamén algo de arqueoloxía portuguesa. O que non sei e non coñezo quen foron os alumnos, que creo que sería interesante, creo, pesquisar. Quen foron os alumnos de Xorxe Díaz, se é que están vivos nese ano, por se hai algunhas memorias orais da docencia, da docencia de Xorxe Díaz. Pero investigacións non fixo aquí en Galicia, que se saiba. Vou ler o último traballo que acaba de sair de Joan Leal, pero que eu saiba non houve. Así como Alonso del Real si que tivo o seu efeito, tal vez Felipe coñeza algo sobre o asunto, máis de Xorxe Díaz en Galicia, pero non coñezo.
Ben, pois moitas grazas, xeamos ao final, porque xa só nos quedan 11 minutos para o descanso, porque ás 11:30 volvemos aquí coa mesa na que participan Susana Rebareda e Óscar Perín. Pedimos que sexades puntuais para poder realmente acabar no tempo, e se houvese algunha pregunta aínda, pois aínda haberá, temos día por diante, digamos, non? Moitas grazas a todos.
Dicía que buenos días, bos días. En primeiro lugar, sei que o tempo non abunda na xornada de mañá deste simposio, polo que vou case caer directamente a facer a presentación dos seguintes ponentes, sen non deixar de dar as gracias á presidenta do Consello da Cultura Galega a deferencia que tivo de ofrecerme a presentación desta ponencia, desta conferencia. Te pido tamén desculpas porque vou a ter que abandonar a mesa para acudir a unha reunión do instituto. Como vexo que podese ver ou poderase ver a través da rede internet, pois é sempre unha ventaxa, por tanto, quero advertir isto. Profesora Susana Reboredo Moriño, profesora titular de Historia Antiga na Facultade de Historia do Campus de Ourense da Universidade de Vigo. Neste centro iniciou o seu labor docente e investigador no ano 1991 e continúa até a actualidade. As liñas de investigación preferentes inclúense no ámbito da antiga Grecia, en concreto Homero, a mitoloxía grega e a muller no mito e na historia, tamén na antiga Grecia. Isto, ademais, vexo aquí que é moi, coñecendo a figura do seu director de tese, José Carlos Bermejo Barrera, pois completamente lóxico. En relación con esta liña de investigación, participou en diversos proxectos competitivos de diferentes ámbitos, ámbito nacional, regional, europeo. Ademais, tamén hai que pôr en valor unha segunda liña de traballo que ten cultivado nos últimos anos, que é sobre arqueoloxía e a época castrexa no noroeste da Península Ibérica, participando ademais en numerosas escavacións e realizando diversas publicacións relacionadas con estas temáticas. Non vou abondar na súa inmensidade de publicacións, artigos, libros, relatorios, únicamente quero deixar constancia que é membro da Comisión do Patrimonio Provincial de Ourense, representando a esta casa, o Consello da Cultura Galega, dende o ano 2005 até o ano 21, é vocal da Xunta de Goberno da Fundación Otero Pedraio, dende o ano 2005 até a actualidade. Pola súa parte, o seu colega, o investigador Óscar Penín, especializado en desenvolvemento rural, traballou en distintas empresas e institucións culturais, fixo aquí Estoa, Ménsula, Arqueoloxía, Agroarqueoloxía, e no Arquivo Histórico Provincial de Ourense e no Museo Arqueolóxico de Ourense. Ademais, é especialista en economía do que chama cuarto sector, desenvolvendo proxectos nas fundacións Xaime Quesada Blanco e Uxío Novoneira. Nesta última en calidade de xerente entre os anos 2014 e 2018, polo que vexo que un bo coñecedor do ámbito administrativo, cousa que se combina coa investigación é verdadeiramente un fito que cabe destacar, sobre todo os que padecemos as cargas da xestión e da administración. Tamén é secretario e socio fundador da Rede Aldear, así como parte activa da comunidade SOPA. Xa sen máis prolegómenos, porque o que interesa é escoitar os poñentes, cedo a palabra a Susana, creo que vai comezar. Bueno, moitas grazas, Pablo, por a presentación, e estás totalmente disculpado, podes sair da sala cando consideres. Bueno, eu empezo por agradecementos, non? Ainda que, como estou no comité que organizamos isto, non podo agradecer a invitación, pero sí quero felicitar e dar os parabéns
ao Consello da Cultura Galega, aquí representada pola súa magnífica presidenta, porque realmente fixeron unha labor estupenda, non? Para recoñecer, pois valga a redundancia, a labor do Seminario de Estudos Galegos, e creo que hai un sinfín de actividades que, bueno, se alguén non quere, non poderá non enterarse de isto. E, bueno, este é un pouco un broche de ouro, non? E quero dar os parabéns, porque sei que hai moito traballo, hai moita implicación e realmente, bueno, pois, esta dirección é encomiable. E, sin máis, vou comezar, porque, efectivamente, o tempo apremia. Eu creo que imos cinguirnos ao tempo. A estrutura, eu fago unha introdución e unha contextualización global. Eu agradezo moito poder tornar a estos lares, porque sí que últimamente estou máis dedicada ao tema de Grecia, que é a miña paixón tamén, e, bueno, pois tiña un poquinho abandonado xa esta parte da arqueoloxía galega e, entón, bueno, foi un placer volver a reencontrarme con ela, non? E, nada, sin máis vou comenzar e, ademais, vou me cinguir o texto para tamén manter o tempo, non? Empezo comentando que a decisión política de Primo de Rivera de restringir a actividade no eido da política provocou en Galicia que unha serie de intelectuais escolleran a cultura como medio de difusión nacionalista. No soporte teórico desta defensa, a procura das raíces celtas do noroeste peninsular ocupou un lugar moi destacado, e aquí vexo que hai unha diferencia co que nos comentaba o anterior conferenciante en relación á antropoloxía, porque realmente aquí o celtismo colleu pulo, non? A diferencia do que el nos comentaba, non? Como decía, a procura das raíces celtas do noroeste peninsular ocupou un lugar moi destacado, fortalecendo a idea dunha unidade creada a través das relacións atlánticas, principalmente con Gran Bretaña e Irlanda, e aquí sí que temos concomitancia. Ademais destos azos, manterán relacións tan estreitas como frutíferas con Portugal, especialmente co norte, destacando os seus vínculos históricos e lingüísticos, e considerando un noroeste amplo da Península Ibérica que casi podemos decir que coincidía cos límites da antiga Galaequia, non? O consideraban como un territorio indivisible. Ambas liñas ou ambos eixos de investigación convertéronse nunha meta de estudo cunha importante dose de nacionalismo. O principal obxectivo era, pois, rescatar do esquecemento a identidade primitiva do pobo galego para chegar á propia esencia. É dicir, unha esencia previa á romanización que lograría como unha especie de unificación e, polo tanto, oscurecería esa singularidade. Así, os estudos de prehistoria ocuparán un lugar moi destacado á hora de buscar esas raíces remotas que ían fornecer argumentos válidos para cimentar no plano teórico e histórico as razóns do nacionalismo galego. Para levar a cabo esta tarefa, ademais do traballo intelectual, era preciso un acordo que dera sentido e arroupara institucionalmente este ideario e a investigación que realizaban, e así constitúese o Seminario de Estudos Galegos, como sabemos, en 1923, e desde logo indisociable da revista Nós, creada 3 anos antes e que será o medio máis asiduo para dar a coñecer de forma inmediata os avances que iban surdindo en la investigación en todos os eidos. No horizonte bulía o desenvolvemento de 3 ideas fundamentais: darlle a Galicia un sustento teórico de nación para situala no contexto internacional, potenciar a identidade a través dunha modernización do pensamento e desenvolver novas metodoloxías de investigación, priorizando fundamentalmente as seguintes áreas: historia, xeografía, etnografía e arqueoloxía. A primeira estaría baixo a responsabilidade de Otero Pedrallo, encargado de dar a coñecer fundamentalmente a xeografía galega. Vicente Risco asumía o estudio da etnografía e o folclore e a arqueoloxía e a prehistoria dependería directamente de Cuevillas. Esta distribución non podemos trasladarla ou non podemos interpretarla como compartimentos estancos, porque por riba das respectivas especialidades primaba o traballo en común
e o interese en participar en todas as facetas deste ilusionante movimento científico, como Óscar detallará a continuación. Xuntas diferentes especializadas e o mencionado carácter interdisciplinar, agrupáronse persoas de distintas idades e estrato social e ideolóxico tamén. Así, desde Antón Losada Diéguez e Vicente Risco, que naceron no 1884, ata Xocas, do 1907, temos a Cuevillas e Castelao, de 1886, 2 anos máis tarde naceu Otero Pedrallo, mentres Benxosei en 1896 e Bouza Brei en 1901. Cando nace o seminario, a metodoloxía aplicada, así en xeral, aos estudios históricos, viña marcado polo historicismo romántico que tan acaídamente representaron Manuel Burguía e Benito Viceto, entre outros. Aínda que a súa pegada nos membros do seminario foi evidente, de xeito paulatino pero firme, e da man principalmente de Cuevillas, introdúcense importantes cambios metodolóxicos no eido que nos ocupa, que é a arqueoloxía, e que se centra nos seguintes aspectos. En primeiro lugar, destaca o labor imprescindible do traballo de campo, que tamén o comentaban o noso colega na charla anterior, que se materializa a través das pormenorizadas prospeccións e excavacións en xacementos arqueolóxicos, principalmente centrada en castros. O principal obxectivo era coñecer os habitantes e os seus costumes, analizando con novas perspectivas as estruturas, especialmente as murallas de peche e os lugares de habitación, tendo en conta as súas medidas e interpretando os seus posibles usos. Tamén analizaron os obxetos de material diverso, metal, vidro, cerámica e moedas. Todos os índices mencionados estúdanse nunha nova perspectiva, que ia máis alá da utilidade do achádego, xa que realizábase unha análise comparativa cos resultados doutras investigacións non só no ámbito galego, sino tamén no peninsular e europeo. E isto é moi novedoso, aventurando analoxías con outras sociedades e xacementos, especialmente con Portugal. Como terceira característica, mencionamos a espectacular urxencia na publicación dos resultados, xunto ás conclusións, documentación gráfica, planos e fotografías, tanto das estruturas como dos materiais. É unha pena que esta pegada non permanecera na arqueoloxía galega. Xa se fixo referencia a que no eido da arqueoloxía destaca o pioneiro Cuevillas, quen dirixiu a sección de prehistoria do seminario. Outro investigador relevante neste mesmo eido foi Bouza Brei, moitas veces colaborando co anterior. A pesar de que Cuevillas erixiuse como un gran teórico da prehistoria de Galicia e un apaixonado arqueólogo, comezou a súa formación por derradeiros ben diferentes, obtendo o título de licenciado en farmacia na USC en 1906. Que esta formación non se adecuaba ao seu perfil o demostra que exerceu como funcionario de Facenda en Ourense, que tampouco logrou satisfacelo. A súa paixón era o coñecemento do pasado a través da investigación, polo que con 25 anos decide ir a Madrid a estudar Filosofía e Letras. Aínda que non rematou a carreira, fixo amizades moi frutíferas, como, por exemplo, a de Otero Pedrallo, con quen colaborará na práctica e na teoría do seminario. De volta en Ourense, participa nas xuntanzas da Comisión Provincial de Monumentos de Ourense, aspecto que combina con outras inquedanzas intelectuais, o que vai tomando forma, axudado en colaboración con Risco, Otero e influenciados por Castelao, na planificación e creación desa editorial revista que mencionei, que dará publicidade aos seus traballos, reflexións científicas e intelectuais, e que se fixeron realidade en outubro do 20. Un fito moi importante para a arqueoloxía foi a publicación en 1929, publicación realizada por Cuevillas e Bouza Breu e titulada Os estrimios, os aefes e a fiolatría en Galiza, como tomo 2 dos arquivos dos Seminarios de Estudios Galegos, editado por nós. Trátase de unha rigurosa síntese da prehistoria de Galicia baseada nun moderno discurso documentado na información arqueolóxica, literaria e etnográfica. Ademais, referíase a todo o noroeste peninsular, incluíndo ese norte de Portugal, dándolle un carácter atlántico. Era o primeiro paso cunha forte pegada nacionalista
na procura de culturas e sociedades diferenciadas do resto da península, co obxectivo de definir esa personalidade propia formada a través de distintos grupos étnicos da prehistoria galega, a vez que mostraban un interesante elenco de datos, materiais, xacementos arqueolóxicos. Bouza Brei foi outra persoa moi venceñada a prehistoria e a arqueoloxía. Tamén deu algunha reviravolta antes de definir o seu perfil neste eido. Xa estaba integrado no seminario desde o 23, no 24 licenciouse en Dereito, tamén na USC, para no 31 licenciarse en Filosofía e Letras. Da sección do Seminario de Literatura, Artes e Letras e de Historia da Literatura pasou a traballar na de Prehistoria, dedicándose a actividades arqueolóxicas e seguindo a liña marcada por Cuevillas, traballo de campo, investigación e publicación. Para rematar a miña intervención e darlle a palabra a Óscar, vou incluir unhas breves palabras lembrando a tarefa de dúas mulleres no eido da historia e arqueoloxía, pero cuxa información é moi escasa. Comezo por Carmen Sierra Domínguez, a primeira muller que forma parte do seminario con formación en Historia. A súa pertenza ao PC provocou o fin da súa contribución na vida intelectual e pública. A segunda é Pura Lorenzana Prada. Pura foi a primeira muller que se matriculou na Facultade de Dereito de Santiago, aínda que exerceu sempre como profesora de Lingua, Literatura e Historia en diversos institutos de Galicia. En Ourense, por certo que en Ourense sustituíu a Otero Pedrallo cando el foi apartado da docencia, en Tui e en Santiago de Compostela. O seu traballo de ingreso no seminario, 3 de maio de 1930, titulábase Mámoas de Sabiñao, a Anta de Albuime e a Necrópole de Monte da Mora, que publicou con Florentino López Cuevillas e Antón Fraguas no mesmo ano, no volume 5 dos Arquivos do Seminario de Estudos Galegos. Dun xeito bastante vago, consta no seu expediente que participou en excavacións e na recollida de folclore, pero sin identificar nin data, nin lugar, nin nada máis. Sin máis nada, moitas gracias pola vosa atención e paso a palabra ao meu colega Óscar Penín, que é antigo alumno da Facultade de Historia de Ourense. Bueno, idesme permitir que, como acabo de cumplir 45 anos, empecé cunhas fotos dos ultrellas, para autocalificarme eu antes de que me califiquedes vos, como se investigador novo vello. Bueno, eu agradecer o convite de Susana para poder estar aquí neste día tan relevante, nestas xornadas culturalmente tan importantes. Eu supoño que a pregunta que fai un experto en
por que está apagado. Pero esta comisión, que estaba conformada polos mesmos membros que a anterior junta, consigue un fito, que é a apertura do Museo de Pinturas de Ourense, 2 anos despois, en 1846. Este museo é o antecedente do que é o actual Museo Arqueolóxico de Ourense, polo menos no que se refire á súa sección de Belas Artes, que o Museo Arqueolóxico de Ourense tamén ten unha sección dedicada á arte. Os fondos deste museo, o Museo de Pintura, atópanse no que foi o edificio dos Bobos, non é broma, así como se chama a Deputación, o edificio foi aberto no ano 1877. A fusión destes dous monumentos é o que nos vai a dar o actual Musarc. O actual Musarc ten algún vaivén que fai dudar sobre a súa fundación e que se apaga, non? Sí, sí, pero todo o mundo conclúe que en 1906, no actual, espero que escuitades ben, coas campanas de fondo, sí, é o que hai, non, estamos... Pois en 1906 é o que ocupa o espacio do que sería o actual Instituto Otero Pedrallo. Bueno, estas narracións, todas as datas que vos estou dando, para un pouco xustificar que, según o que vou narrando, e ao meu entender personal, ao menos, non parece haber ningún tipo de retraso a esa altura entre a arqueoloxía galega e o que se está facendo no resto do Estado e tamén a nivel internacional. Nin institucións, como vos digo, porque no 1846 xa temos o celme do que vai ser o Museo Arqueolóxico de Ourense, nin tampouco en persoeiros. Temos que ter en conta que neste século XIX, na biblioteca da Comisión Provincial de Monumentos, se xuntaban en torno á figura de Marcelo Macías unha cantidad impresionante de intelectuales, entre eles tamén Vicente Risco. Isto se falamos de Ourense, que, bueno, claro, centro un pouco polos motivos xa expresados, pero se vamos a outras localidades, a outras xeografías do país, podemos decir que, por exemplo, en 1884 funda esa Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, e que nestos anos, e incluso un pouquiño antes, temos un arqueólogo como é Federico Manciñeiras traballando no Ortegal. De feito, Federico Manciñeiras mantén bastante correspondencia con importantes arqueólogos internacionais, incluso algún xa decano naquela altura, como pode ser Hamner, e escribe cartas e eloxia públicamente o traballo de Manciñeira. Isto parece lóxico que se Federico Manciñeira está recibindo eloxios de Hamner, o que podemos concluir, dicir que ao finais do século XIX Galicia conta cunha arqueoloxía que suscita eloxios. Incluso, bueno, eu chego a concluir unha cuestión a través das lecturas. Bueno, pido paciencia porque chegaremos ao Seminario de Estudios Galegos en algún momento, vou ir avanzando por esta historia de arqueoloxía. A finais do XIX é a arqueoloxía galega a que influe, polo menos, na arqueoloxía estatal. E para iso quería determe nunha figura que me parece capital, tanto nos textos, pero tamén metodolóxicamente dentro da arqueoloxía, da historia da arqueoloxía galega. É Antonio López Ferreiro. Por varios motivos. O primeiro, temos que ter en conta a súa importancia do seu libro Lecciones de Arqueoloxía Sagrada. No 1889 este libro é usado en todos os seminarios españois como referencia de manual de arqueoloxía. Estamos todavía nunha dúbida sobre se falamos de arqueoloxía romántica, que ten como obxecto o obxecto artístico, ou se xa empezamos a ver cuestións que son de arqueoloxía científica, que é parte do que vou intentar demostrar eu coas seguintes diapositivas. Na miña opinión, López Ferreiro, como xa dixen, é un personaxe de sumo interese. Este libro ten un desenvolvemento metodolóxico apasionante, moi elaborado e moi avanzado ao seu tempo. Quizáis o que lle faga a moitos autores, non sei, asignalo plenamente a unha arqueoloxía romántica, é que el tamén ten un debate moi profundo por estar dentro da
da Igrexa con certos sectores máis anovadores dentro da arqueoloxía, digamos, sagrada, non? Estou referíndome, por exemplo, ten un libro no que a súa introducción basicamente intentar desmontar todo o traballo que están facendo o movimento volandista, non? En torno a Duchesne, non? Pero con todos, aínda que esas motivacións sexan, digamos, non de todo científicas, a súa forma de executalas, eu creo que anteceden moitas cousas e son moi interesantes. Bueno, en que me baso? En moitas cousas, pero nunha, vexamos isto que dice sobre o que a definición de arqueoloxía que recolle lecciones de arqueoloxía sagrada. Aquella rama de la historia que estudia los antiguos productos de las bellas artes propiamente dichas, sino los de la industria, los que puedan tener de artístico. Bueno, vemos aquí unha unión entre historia do arte e arqueoloxía que hoxe en día sería anatema, pero que en Galicia tamén é un debate que todavía está moi presente, incluso na arqueoloxía profesional. Ao final, nas conclusións que non as teño redactadas, que serán medio diálogo, podemos falar desto, non? Entonces, falamos desa falta de modernidade. Bueno, vayamos entonces á lei de excavacións arqueolóxicas de 1911 e leemos o seu artigo 2. Se consideran como antigüedades todas las obras de arte y productos industriales pertenecientes a las edades protohistórica, antigua y media. Parece innegable que entre a descripción que López Ferreiro fai en 1889 do que é arqueoloxía e o que a lei de España en 1911, é dicir, máis de 20 anos despois recolle, pois hai unhas concomitancias totais. A min parece que confirma dunha forma bastante plausible que a arqueoloxía galega, ou realizada desde Galicia, nesas alturas están influindo importantemente na arqueoloxía estatal. Nada de retraso do que nos falaba Pericot. O sea, nos acercamos a concluir que probablemente a teoría de que sería unha xustificación polo abandono da cátedra compostelá, pois parece que colle corpo, non? Bueno, o que vos decía, cando falábamos do López Ferreiro na súa versión antivolandista contra os movimentos anovadores no seo da Igrexa, é moi conservador, pero nas súas metodoloxías parece anteceder cousas que vamos a ver, pero moito máis tarde. Aquí hai unhas fotografías, están sacadas do libro Historia da Santa Iglesia Catedral de Santiago de Compostela, do seu volume 3. Aquí vemos unha foto, isto está realizado nas pescudas de recuperación do que foi a perloca marítima na Serra do Barbanza, que realizou Antonio López Ferreiro. Vemos como xa, aínda que de unha forma moi rudimentaria, utiliza fotógrafos, el se fai a acompañar de fotógrafos compostelás, como Penalulla, utiliza fotografía para o rexistro das cuestións que vai atopando. Incluso aquí vemos a Eladio Oviedo Arce, que é un discípulo que tamén foi arqueólogo del, e a Penalulla, fotógrafo. Esta foto debeu na quitar o propio Ferreiro, pois medindo a caixa de un camiño de carros que é a base do que debeu ser un corte e un vaciado dunha antigua vía romana. Aquí o temos, vese ben como están con unha... Isto, digamos, temos que polo en contexto, estamos falando de que este é unha publicación de 1889 e pensemos, por exemplo, que non é ata 1904 cando de Xelet introduciu nos Comptes Redus, publicou a pertinencia de fotografar estruturas. Bueno, estas imaxes que vos digo que están aparecidas na historia da Santa Catedral de Santiago de Compostela nos axustan ao que hoxe os arqueólogos entendemos como un rexistro fotográfico, pero hai que dicir que non están, como veremos máis adiante, moi lonxe do que se facía en rexistro fotográfico de excavacións ata ben entrados anos 50. Veremos despois como as semellanzas son como mínimo importantes. Non só eso, tamén se fai acompañar os seus traballos de uns perfiles nos que se recolle de forma moi pormenorizada o que el estivo escavar, xa non como descripcións, sino incluso con descripcións que hoxe poderíamos falar de niveles arqueolóxicos, de texturas, colores, compacidades, estas cousas que os arqueólogos facemos en ficha. Aquí está, este é o perfil da excavación do sepulcro do apóstolo,
que foi López Ferreiro, que lo redescubriu despois de que fora ocultado pola amenaza de Drake ás costas da Coruña. Bueno, aquí vemos unha absoluta modernidade. Eu non sei, pero eu vexo memorias arqueolóxicas hoxe en día que non teñen o nivel de detalle e de traballo que este perfil temos aquí. Poño isto, vou non ler, que é un pouco largo, vou apurar así na lectura para non demorar moito, como describe, e digamos, se isto non é suxeito de modernidade arqueolóxica, non? Allanado el terreno, se abrieron en la peña profundas zanjas para sentar las primeras hiladas de los cimientos. Después se fueron elevando los muros hasta que alcanzaron la altura por término medio de 1,80 m sobre el nivel del suelo. A esta altura se colocaron las soleras y se extendió el pavimento que se fundó sobre un macizo relleno, compuesto por 3 capas perfectamente marcadas. La inferior estaba formada de un gran acervo de polvo menudo, ligero y negruzco. Isto é moi importante, esta descripción dos niveles arqueolóxicos por colores é algo que parece que é actual para definir as capas no que sería a sistematización actual de excavación por niveles naturais, pero aquí o temos. Tenía unos 70 centímetros de alto, os niveles, os tamaños, e en los extremos se extendía por todo el ámbito del monumento. Solo llegaba a 30 centímetros. En su masa solo se encontraban algunos pequeños cantos de granito medio y calcinados. ¿Cómo está conformado ese depósito? Algo que hoxe en día é esencial nas descripcións modernas, que sin duda, efecto del roce ou del uso, afectaban de forma esférica ou ovoide. Isto aquí, as observacións que todos pomos nas fichas finais de excavación arqueolóxica. Aquí está isto. Eu creo que isto é suxeito de modernidade total. Por buscar un pouco as explicacións e onde está esta cuestión de por que naquela altura estaban a decir o atraso da arqueoloxía galega, cando é obvio que polo menos hasta a segunda década do século XX non é ningún atraso, senón todo o contrario, hai moita vanguarda, pois diríxome un caso, poño un momento de cambio sustancial que houve na arqueoloxía estatal, que ten que ver con estes dous persoeiros que poño aquí en foto. Por un lado é Gimpera, Bosch Gimpera, o arqueólogo atalán, e por outro Obermayr, que é o arqueólogo alemán que ven a dar clases, a traballar en España e tamén despois a Galicia. Estes dous arqueólogos, a meu entender, unha das principais cuestións que fixeron, a parte, sobre todo de Gimpera, de avanzar moito na arqueoloxía do momento, é empezar a separar o obxecto artístico do obxecto de estudo arqueolóxico. E quizás aí este un pouco a motivación de por que un discípulo de Bosch Gimpera, como era Pericot, decía que a arqueoloxía era pouco avanzada por esta conexión que aínda se mantén anos despois no Seminario de Estudos Galegos. Pensade que Xesús Carro leva a sección de Historia do Arte e Arqueoloxía, de xeito parello a Cuevillas a de Prehistoria, por buscarlle un algo, porque a verdade é que, como sigo dicindo, me parece extremadamente moderno o que vin no que estive lendo. Bueno, Bosch Gimpera foi nomeado en 1916 como catedrático de Prehistoria da Universidade de Barcelona. Obermayr representa moi ben o influxo da arqueoloxía alemá no momento. Ven en 1922 a tomar posesión da Cátedra de Historia Primitiva del Hombre. Neste mesmo ano se crea a sección de Prehistoria na Universidade de Santiago. E entre estas dúas datas, na arqueoloxía galega pasan un montón de cousas moi interesantes. Volvemos a un pouco a redefinir isto que falábamos de que metodoloxía excelente, obxectivos a veces incluso espúreos. Isto é un perfil que publican na boletín da Real Academia, ou publican neste caso Bouza Brei e Cuevillas, pero non é de Bouza Brei e de Cuevillas. Este boletín é de un, vamos chamarlle, excavador que se chama Roberto González de Blanco, que tamén era artista, un artista con moito suceso internacional, que según incluso relata a súa neta, algo que puden ler por internet, nun blog sobre Neixón, pois iba nos seus descansos na costa, iba en brao con un mariñeiro da zona
a escavar e a facer zanxas. Bueno, este é o resultado, é un perfil arqueolóxico que dibuxa el, non? Que dibuxa Roberto González del Blanco. Bueno, pois xa o vedes, é o sea, ten as acotacións, as notas, as descripcións dos diferentes niveles, se ven perfectamente. Hoxe en día isto seguiría sendo perfectamente válido nunha memoria arqueolóxica, e cando falo de motivacións espurias é porque Roberto, como artista, iba buscando obxectos artísticos, non? Bueno, digo que estas datas, as anteriores datas, porque xusto nestas datas que Roberto González Blanco dibuxa este perfil, coinciden coas chegada, a toma de posesión de Guimpera e a chegada de Obermayar, non? 16, un pouco posterior, 22, porque el en Galicia só pudo estar nesos anos debido a que residiu en Italia de forma previa e despois iría a Cuba e a Estados Unidos. Entón, só neses anos pudo ser. Isto volvese a publicar en 1925. Bueno, pero 1922 é un ano clave para a arqueoloxía galega. Primeiro, porque falta un ano para que se funde o Seminario de Estudos Galegos, e segundo, porque empezamos a ver agora mesmo unha aceleración continuada do que está a acontecer coa arqueoloxía galega. A partir de agora, mellor leo un pouco máis, porque é unha continuidade de nomes extraordinarios e de sucesos extraordinarios e, bueno, por non deixar nada atrás, vale? Mira, foi o ano 1922, por tanto, un ano clave para a arqueoloxía, e inaugúrase o tema dos castros ourensás na revista Nós, co informe das excavacións en a cidade de San Ciprián de Las. Este contido volverá a ser publicado en 1925 no Boletín da Real Academia. Esta será unha memoria xa moderna, onde se inserirá un inventario de materiais, non? Temos os perfiles, temos as descripcións, e aquí xa empecemos traballos cos materiais e a arqueoloxía que parece. Temos incluso a fotografía de 100 anos antes, non? De López Ferreiro. Tamén no 1922, Cuevillas define os castros como hábitats permanentes propios da cultura celta en Galicia, inserindo tamén o concepto de Citania romanizada. En 1923, produce un feito definitivo para a consolidación da arqueoloxía moderna galega. O que decíamos, a viaxe de Obermayar a Galicia e a publicación no Boletín da Comisión Provincial de Monumentos de Ourense de impresións de un viaje prehistórico a Galicia, onde se sabe que se encontra con Manciñeira, que visita varias das coleccións máis importantes de arqueoloxía para aportar tamén unha nova sistematización. No mesmo ano, no 23, fundase o Seminario de Estudos Galegos. Ao ano seguinte, no 24, prodúcese a lectura de Cuevillas do traballo de acceso de ingreso para o Seminario de Estudos Galegos e Idade de Ferro na Galiza. No 25, prodúcese o nomeamento de Pericot na cátedra da Universidade de Santiago de Compostela e ao ano seguinte a toma de posesión do cargo. No 26 é o mesmo ano no que se crea na Seminario de Estudos Galegos a sección de Prehistoria, que vai ser dirixida por Florentino López Cuevillas. A incorporación de Cuevillas ao Seminario de Estudos Galegos, un investigador cunha mentalidade analítica propia da súa formación como farmacéutico, e se apuntaches tú tamén, Susana, xungue definitivamente a arqueoloxía galega co que está a facer Bosch Gimpera e tamén Obermayar, esa mentalidade cientificista, positivista. Digamos que aquí é un pouco onde se abandona, aínda que non de todo, a idolatría ao obxecto artístico que se pode ver nos anteriores arqueólogos, que para mí son plenamente científicos xa. Tamén marcou un punto no estudo dos castros, especialmente no da provincia de Ourense. Iniciase a serie de publicacións que conforman o catálogo dos castros no 27, coa presentación dos criterios metodolóxicos que os iban guiar. Se lle dá tamén neste traballo arqueolóxico como moita importancia as seccións de xeografía e de etnografía, non en van estaban dirixidas por os mestres Risco e Otero Pedrallo, que tamén son un papel activo na catalogación destes castros. A descripción dos elementos defensivos visibles en superficie, a análise da forma e proporcións dos castros constituíron aspectos esenciais.
O equipo elaborou unha síntese final que abordou diversos aspectos, incluindo o entorno xeográfico, localización, dimensións, defensas, vivendas, acceso a auga, materiais atopados, consideracións filolóxicas e recollida de lendas asociadas e de patrimonio con outras asignacións culturais. Unhas memorias e uns traballos dunha modernidade absoluta. A primeira comarca foi Vilamarín e aquí xa aparecen catálogos de estudios de materiais ergolóxicos. Tamén neste 1927 dase a publicación da famosa tipoloxía cerámica de San Cibrao de Las, atendendo á decoración. Esta tipoloxía foi realizada por Covillas. Bueno, pois aí temos algúns perfiles de cerámicas, o cual non deixa de ser tamén dunha modernidade, como levamos falando, absoluta. Estamos ante unha tipoloxía cerámica que ben podería ser firmada hai poucos días. Entre os anos 28 e 33 sucederonse as catalogacións dos castros en comarcas ourensas como Celanova, Carballiña, Lobeira, coa mesma liña metodolóxica. Bueno, o que decíamos ao principio, a pesar de todo, a arqueoloxía do país non abandona un pouco esa relación co obxecto artístico. No 28, Xesús Carro toma posesión do que era a sección de Historia do Arte e Arqueoloxía. En 1929 execútase as excavacións na citalla de Troña. Na súa memoria de excavacións xa se inclúen materiais, planos, fotografías. Esta citalla xuntou a Pericot, que falábamos que decía que a arqueoloxía galega non era saz, pobre e medios, con Cuevillas, e el mismo un pouco se desdí dicindo desta intervención que foi unha das súas experiencias máis gratificantes da súa vida e que lle costaría volver a este castro polas horas gratas pasadas en compañía de Cuevillas. Sigue reforzándose a teoría de que Pericot xustificaba un pouco a súa marcha a Valencia. Un ano despois ve a luz a Vila de Calvos de Randín, de autoría de Cuevillas e Xaquín Lourenzo. Entón, a entrada de Xaquín Lourenzo, e non só Xaquín Lourenzo, sino de Xurxo, o seu irmão, tamén marca un novo punto de inflexión no que é a modernidade da arqueoloxía galega. Por non estendernos demasiado, digamos que eles dous, coa guía que supuxo Vicente Risco e tamén Cuevillas, e os moitos traballos que realizaron comuns cos grandes investigadores, intentaron crear o primeiro manual de arqueoloxía galega. Este manual chegou a estar no prelo, pero foi interrompido, por lo que foi interrompido toda a marcha brillante do Seminario de Estudos Galegos, e está perdido. Non sabemos ben se en algún dos arquivos, como o da Fundación Vicente Risco ou do Museo Pobo Galego. Podo dicirvos que no Arquivo Histórico Provincial de Ourense non está, que fun a ver se había sorte. Este é unha... Bueno, Xurxo máis ten a particularidade de que morre moi novo, morre con 34 anos en Zaragoza, de Pleura, e que facía en Zaragoza? Pois viuse expulsado pola súa pertencia, a súa militancia galeguista por algúns sectores da Universidade de Santiago. Cando Xurxo morre, o seu irmão Xaquín, Xocas, continúa a labor de ambos os dous, neste caso sendo as pernas, os brazos e colaborando dunha forma moi estreita con Cuevillas, que sabedes que nos últimos anos tivo problemas serios de saúde. Dice Vicente Risco na laudatio que publica na revista Nós sobre Xurxo Lorenzo o seguinte, sobre o manual: feito en colaboración co seu irmão Xaquín, é un traballo metodolóxico, unha utilísima guía do practicador das excavacións históricas e que contén todos os problemas de orde práutica que se lle poden presentar, maneira de dispor e de realizar as excavacións, maneira de erguer planos, alzados, reproducción gráfica do material asoellado, obtención de vaciado, reconstrucción e restitución de objetos, conservación dos mesmos, etc. Modernidade absoluta. Aquí tenemos diante. Bueno, temos que ter en conta que no 34, que tuvo que facerse entre a entrada dos irmãos no 26 e o ano 34 no Seminario de Estudos Galegos, poñamos que nesos anos era moi pouco habituais os manuais arqueolóxicos, a excepción das achegas de Atkinson e Almagro para España, e hai que esperar hasta o 54 para contar co manual Archaeology from the Earth de Wheeler.
Tras o pasamento de Xurxo, o que decía Xocas, empeza a colaborar con Cuevillas, ambos se relacionan incluso no lanzamento dos seus áreas de estudio, o primeiro na mansión de Aquis, o sea, Cuevillas na mansión de Aquis Quercuenis, que este artigo, e por outra banda, pois, Xaquín escribe este sobre a arqueoloxía dos territorios dos Corcuenos. Bueno, con Cuevillas publicará o libro da Vila de Calvos de Randín, tamén a parroquia de Velle, que será a última publicación do Seminario de Estudios Galegos, e pois entre os anos 1944, 1945 e 1946 dirixe as campañas de excavación no castro de Cameixa. Estos son dibuixos de Xurxo Lorenzo, unha é da seu rexistro, o meu diario arqueolóxico realizado na Xeira dos Ultrellas, e outros son os dibuixos arqueolóxicos, unha obra que se chama Tres estacións de arte rupestre na Serra de Leboreiro, feito co seu irmão. Bueno, contamos con esta imaxe de Cameixa, que, como vos digo, falamos intervencións desde o ano 44. Esta imaxe é a de un rapaz que daquelas participaba como obreiro nas excavacións con Cuevillas, e este é un rapaz que ahora mesmo xa será un señor maior abondo e que sostén 1 metro para que poda ser dibuixado ese perfil, non? Entonces, volvemos unha vez máis a decir que a arqueoloxía galega de ningún xeito se vía retrasada con respecto a outras arqueoloxías das que podamos falar a nivel internacional. E, bueno, e personalmente, así como conclusión, quería decir así unhas moi breves cuestións para non exceder demasiado. Eu creo que hai que sentirse extremadamente orgulloso do realizado polo Seminario de Estudos Galegos en todos eidos, pero no arqueolóxico eu creo que incluso especialmente a súa modernidade dos que nos preceden aquí. Hai que valorar o traballo dos ancestros, que a veces parece que cada xeración inventamos as cousas como hai que facelas, e este viaxe de 150 anos pola arqueoloxía galega demostra. Creo que sí que é certo que a arqueoloxía galega, e iso non sei se é malo ou haberá que facer unha reflexión, ten unha especial relación coa historia do arte, e o decía na miña condición de representante dos arqueólogos, traballadores de arqueoloxía de arqueoloxía na Asamblea de Traballadores de Galicia. Moitos dos arqueólogos que traballan hoxe profesionalmente siguen sendo historiadores do arte. Entonces, esa conexión parece que hai un fío que une, sin maior valoración deso. Poderíamos falar máis, poderíamos falar das xeiras, que tamén xa expresou perfectamente anteriormente o anterior ponente, e por non alongarme moito máis, creo que vou que corta aquí, darvos as gracias pola paciencia e moitas gracias. Cousas fáciles, si preguntades. Alguén quere facer alguna pregunta, se alguén quere facer algún comentario, pois está moito. Sí, Antón. Espera que se venga aí. Interesantísimo. Vale. Que quede grabado eso, por favor. Interesantísimo. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Pois se non, imos abreviando, chamamos á mesa, pois audienciamos. Vale, perfecto. Moitas gracias. Pois... Hai que che deixo os sitios. Imos abreviando porque sabedes que temos que acabar para forrar. A 1:30 temos que estar fora para ir ao acto da universidade. Casi damos a palabra directamente porque volver a presentar outra vez. No, xa.
Bos días. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por terme invitado a falar dun tema que para min é apasionante, non? Que é o da presencia das ciencias no Seminario de Estudos Galegos, que, de alguna maneira, é o punto esencial para xustificar unha das características salientables do seminario, a súa interdisciplinariedade. Coido que sin ciencia é difícil falar de interdisciplinariedade no sentido amplo do termo. Evidentemente, hai outras disciplinas que pode haber traballos de fronteira, traballos de interacción, pero realmente, mentre non se chega a un diálogo entre as ciencias e as letras, o que se chama as dúas culturas, de alguna maneira, creo que non hai certamente unha interdisciplinariedade e un diálogo entre esas dúas formas de coñecemento fundamentais do noso tempo. Por lo tanto, para min é, nese sentido, un tema apasionante. Tento que a miña intervención, de alguna forma, lles transmita este interese que para min ten esta cuestión. E, como sempre, tamén se fixo xa desde onte, neste congreso, é necesario, para contextualizar dun xeito claro e inequívoco o que fixo o seminario, o que estaba sucedendo. Non só en Galicia, en España, e, se falamos de ciencia, evidentemente, no mundo. Por lo tanto, ainda que sexa brevemente, vou dar unhas pinceladas do que supuxo esta época, este primeiro terzo do siglo XX en relación coa ciencia. Porque foi un tempo trascendental, porque pasamos do século XIX, onde a ciencia parecía que tiña a solución para todo, a esa actitude, o concreto, o que nos iba a resolucionar a vida era a ciencia, a 30 anos onde empezan a introducirse unha serie de interrogantes sobre os feitos científicos que de alguna forma aínda perduran. De unha maneira moi abreviada, temos aquí resumidas o que supuxo dentro das ciencias físicas e matemáticas este período. Houve dúas grandes síntesis moi importantes, non? Por suposto, a da física e química cuántica, Heisenberg, Schrödinger, non? E a relatividade especial e xeral de Einstein, non? Pero non só eso, que cambiou un pouco a visión do mundo, senón tamén existiu un novo modelo de átomo e, sobre todo, a estructura da materia se puido coñecer en detalle pola aplicación dos rayos X. É dicir, que o inmensamente pequeno que hasta aquela os microscopios de alguma maneira podían achegar un pouco, cos rayos X se chegou a coñecer na súa intimidade. E, por lo tanto, o inmensamente pequeno foi coñecido, pero tamén o inmensamente grande. Os avances en astronomía, os grandes telescopios, as teorías que foron explicando o universo, permitiron poñer nesta época tamén unha teoría que aínda sigue vixente e que sigue dando todavía moitos problemas, pero é a explicación máis neste momento aceptada, que é a teoría do Big Bang. Pero tamén, ademais destes achados das ciencias físicas, tamén dentro das matemáticas, o teorema da incomplenitude de Gödel, do ano 31, nos ven a dicir que as matemáticas xa non son tan exactas, que o razoamento matemático, de alguma maneira, ten os seus límites, ten os seus problemas, e non pode chegar hasta onde se pensaba que podía ir. E tamén habería que decir, aínda que nese momento non ten ninguna importancia, simplemente como un dato histórico, que Turing, os comenzos, digamos, da informática, fixo os seus primeiros achados no ano 36. Por lo tanto, como podedes ver, dentro da física e da matemática, temos unha auténtica revolución conceptual nestes tempos. En relación coas ciencias da Terra, habría que decir que o século XIX foi un século moi importante na xeoloxía, as grandes excavacións permitiron, de alguma maneira, coñecer como era o interior da Terra, e que todo este coñecemento se chegou ao que se chamou sempre a grande síntese, que é a face da Terra. Isto lembranos un pouco ao Terra o Pedrallo, pero realmente o gran libro de Suez, do ano 1901, a face da Terra, era o que sintetizaba o que se coñecía da Terra. Pero que era unha Terra que, de alguma maneira, estaba fixa, estaba permanente, unha vez que se constituíu, unha vez, de alguma maneira, que se consolidou. Pero tamén, neste primeiro tercio de grandes incertidumbres, apareceu Wegener,
co orixen dos continentes e os océanos, dicindo que os océanos e os continentes que coñecemos, a distribución de terras que coñecemos non foi sempre así, sino que hubo uns movimentos, uns desplazamentos que hoxe que a teoría de placas sabemos que están perfectamente vixentes. Pero que aínda máis, se nos centramos nas ciencias da vida, teríamos que Mendel foi redescuberto a principios do século e deu nacemento a algo tan importante como era a teoría xenética e o coñecemento dos xenes de Morgan en 1928, a partir dos xenes, as derivacións, por exemplo, na agricultura, cos híbridos, a selección xenética, etc. E mesmo ese movimento ambientalista que de alguma maneira hoxe parece que o impregna todo, naceu tamén nestes tempos. Porque os grandes conceptos que serviron de alicerces para a ecoloxía se crearon aquí neste momento. O concepto de sucesión en 1916 por Clemens e o concepto de ecosistema por Tarsley en 1935. E, finalmente, tamén para completar así de unha maneira moi rápida, moi esquemática, o que supuxo este período para as ciencias, habría que decir que en medicina se introduxo un concepto que era o de bala máxica, de Ehrlich, a principios do século, que de alguma maneira decía que o gran descubrimento que era importante realizar neste momento era un produto, algo que de alguma maneira pudera atacar e combatir os microbios dunha maneira selectiva e sin danos ao organismo. Entonces esta bala máxica se empezou a precurar, apareceron as sulfamidas, apareceu o salvarsan, e sobre todo en 1929, que ainda aquí non o teño recollido, se sintetizou a penicilina. A penicilina se sintetizou, foi, digamos, publicada a seu descubrimento en 1929, pero realmente non foi unha utilidade práctica para o mundo hasta que a industria farmacéutica conseguiu fabricar este produto en unhas condicións, vamos a chamarlle, asequibles desde o punto de vista comercial. Pero tamén habería que decir que o diagnóstico tamén mellorou moito coa aplicación dos rayos X, a electroterapia, a radioterapia, etc. etc. Pero non só nas ciencias da vida, non só nas matemáticas, non só na física, sino o que chamamos dun xeito xenérico, as ciencias do comportamento, tamén foron absolutamente revolucionarias neste período. En primeiro lugar, o comportamento individual, coas teorías psicolóxicas, psiquiátricas de Wundt e de Freud, que de alguma maneira tamén nos empezaron a redescubrir e buscarlle as razóns de aquelo que chamábamos a alma. Entón, a alma realmente tiña un subconsciente, tiña unhas bases físicas, tiña un comportamento individual que podíamos explicar por determinadas leis. E, se falamos do comportamento social ou colectivo, teríamos tamén o nacemento, de alguma maneira, da socioloxía das mans de Durkheim, Marx e Marx-Engels. E, finalmente, as ciencias aplicadas. Como decía moi ben Sánchez Ron no ano 2003, non é posible comprender o século XX nas dimensións política, social, económica ou cultural sen ter en conta a ciencia e as súas consecuencias. É dicir, non só todos estes adiantos teóricos que vimos de enumerar, sino tamén, sobre todo, as súas aplicacións. As súas aplicacións son inmensas, por citar só algunhas, novos medios de transporte, aviación, de comunicación, a radiotelegrafía, de lecer o cine, na construcción o cemento, na produción, e todo isto cambiou certamente o mundo. Isto é o panorama a nivel mundial. Como podedes ver, claramente un panorama absolutamente cambiante, absolutamente revolucionario, que introduce grandes interrogantes no mundo da ciencia. Pero tamén en España, onde se recibiu, evidentemente, todos estes impactos, houve unha situación particular que se chamou a Idade de Prata da ciencia española, porque viñamos dun século XIX que, cando os países europeos estaban adiantando moito en ciencia, aquí prácticamente facíamos moi pouco. Estábamos sentando os alicerces de moitas ciencias, pero os adiantos realmente científicos, e sobre todo a institucionalización da ciencia, estaba prácticamente comenzando. Foi o século XX, e estes primeiros 30 anos do século XX, este primeiro tercio, onde a ciencia española deu un salto de xigante. E coñeceuse como a Idade de Prata da ciencia española. Moitos din que se non sucedera a Guerra Civil, esta Idade de Prata daría lugar a unha Idade de Ouro da ciencia española.
Lóxicamente, neste momento, como todos ben sabedes, e realmente xa se ten comentado neste congreso repetidas veces, a JAE, a Junta para a Ampliación de Estudios, creada en 1907, foi a institución que alentou o singular desenvolvemento científico con unha política que estaba, sobre todo, concentrada na creación de bolsas para levar ao estranxeiro os estudantes ou recén licenciados españois, para que coñeceran realmente de primeira man, para que se formaran nos grandes centros de investigación, porque nese sentido a JAE non só foi xenerosa, sino que foi moi clara e moi selectiva, digamos un pouco co Guieiro de Cajal, que era o gran ideólogo da JAE, non? Que había que ir aos grandes centros de investigación do mundo, como así se fixo, non? Despois hubo subvencións, etc., e se crearon novos centros. Algúns tan importantes como o Centro de Estudios Históricos, en 1910, o Instituto Nacional de Ciencias Físico-Naturales, no 1910, a residencia de estudiantes, que foi algo máis que unha residencia de estudiantes, porque moitos laboratorios importantes no seu momento tiñan a súa sede na residencia de estudiantes, pero é o sitio como tal, o Instituto Rockefeller, do ano 1931, que sobre todo que nos sirve é como unha consagración da ciencia española neste momento de cara ao mundo, porque a Fundación Rockefeller tivo, digamos, a boa visión de entender que en España se estaba facendo moi boa ciencia e que, polo tanto, que había que invertir neste país. E así temos nomes senlleiros como Blas Cabrera, Rei Pastor, Palacios, Moles, Bolívar, Santa Lora, etc., pero tamén técnicos, tamén de ciencia aplicada, Terradas, Torroja, La Ciencia, etc. E tamén podíamos decir que aparecen os primeiros equipos de investigación que realmente teñen, se lles pode nomear deste xeito, e que ademais teñen unha proxección e un diálogo fecundo entre iguais ca ciencia internacional. Ben, isto sería a ciencia en España, pero é importante polas implicacións que ten en relación co Seminario de Estudos Galegos o que estaba a ocurrir en Cataluña, neste período, neste mesmo período, porque Cataluña neste momento era unha comunidade que tiña unha economía florecente, unha economía, digamos, superior, incluso ás mellores puntos que tiña o resto de España, mesmo Barcelona chegou a superar en poboación a Madrid, polo tanto, este desenvolvemento económico estaba, digamos, movendo a sociedade cara adiante, cada un progreso cada vez máis acelerado, cada un progreso que cada vez necesitaba máis a ciencia e a técnica para sustentarse, pero a realidade é que a JAE, por vontade expresa de Cajal, concentrou os seus esforzos en Madrid, prácticamente. Só a única excepción, non imos agora entrar no detalle de por qué, foi a Misión Biolóxica de Galicia en 1921. O resto das creacións dos institutos, todos estaban concentrados en Madrid. Só ao final, xa perto da Guerra Civil, se creou unha institución que de alguma maneira intentou descentralizar esta vontade centralizadora da JAE. Pero Cataluña, lóxicamente, con ese pulo que tiña económico por detrás, protestou enérxicamente diante desa situación, pero non só protestou. Ademais de protestar, creaba institucións propias, como foi o Instituto de Estudis Catalans, que foi creado exactamente na mesma data que a Junta para a Ampliación de Estudios, e que aos 3 anos ou 4 anos da súa creación xa decide formar unha sección de ciencias, na que destacaría, entre outros, a obra do microbiólogo Turrou, un dos mellores que houve en España, e, sobre todo, de Pi y Suñer, que foi a referencia española e internacional, en moitos aspectos, da fisioloxía. En 1931, crea dentro do Instituto de Estudios Catalans a Societat Catalana de Ciencias Físiques, Químiques e Matemátiques. A miña pronunciación do catalán supoño que será malísima, pero, bueno, entendémonos, en 1933, o Centro de Estudios Matemáticos. E, sobre todo, porque é moi importante desde o punto de vista do que suporía todo isto de difusión e de chegar a moitos ámbitos, publicou desde 1911 os arquivos do Instituto de Ciencias e ao ano seguinte, en 1912, os traballos da Sociedade de Bioloxía. Pero Cataluña, lóxicamente, non só era científica. Tiña detrás unha empresa moi importante, tiña detrás un poderío económico con moita enerxía, e a técnica tamén se desenvolveu de unha forma tremendamente destacable.
Eso foi moi importante neste sentido, non só da técnica, sino tamén, despois ao final tamén na ciencia, a Mancomunidade de Cataluña, como aquí se ten dito, a Mancomunidade de Cataluña que permitía ás diputacións agruparse en unidades territoriais, foi creada en 1914, tivo unha vontade moi clara de invertir en ciencia e tecnoloxía. Un exemplo, por exemplo, temos o Salón do Automóvil en 1919 e quizáis outro exemplo máis simbólico que é que cando veu Einstein a España, a primeira visita que fixo foi invitado por Instituto de Altos Estudios Cataláns. Por lo tanto, Einstein tiña xa moi claro que Cataluña era unha referencia científica e importante. E por detrás de toda esta, digamos, proliferación de institucións, evidentemente estaba un catalanismo donde o Instituto de Estudios Cataláns exercía un pouco como mentor ideolóxico de todo o que se estaba ali poñendo en marcha. Lóxicamente, a conxuntura económica fixo que toda a industria catalana e todo o desenvolvemento tecnolóxico fora moi para diante. Esteban Terradas, quizáis a figura máis destacada, porque antes de 1927, en que marchou a Madrid, fomentou os estudos sobre automobilismo, ferrocarriles, telefonía, electricidade, etc. etc. Como podedes ver, evidentemente, Cataluña foi un referente para Galicia, pero un referente moi lonxano. As condicións económicas, as condicións sociolóxicas que tiña Cataluña eran moi difíciles de reproducir no país, pero non deixaba de ser un exemplo importante donde unha ideoloxía, de alguna forma vencellada a terra, estaba, non digo que determinando, pero sí condicionando e por lo menos reorientando moitas das súas realizacións. Pero en Cataluña houve algo tamén moi singular, que moita xente normalmente non destaca, e que supoño que aos que estades escuitándome os extraña un pouco, a ciencia cristiana en Cataluña. Que quero dicir con isto? Pois é importante por unha razón, porque aunque a ciencia cristiana se ten estudado moito neste período, sobre todo no período anterior, polas polémicas que xerou en relación co darwinismo e evolucionismo, enfrontándose a él, realmente foi un dos frentes así importantes defendendo a súa ortodoxia, foi algo que puxo en marcha León XIII, pero tamén tivo unha parte positiva, unha parte que moitas veces non se destaca e creo que é importante porque despois no Seminario de Estudos Galegos imos ver que ten o seu reflexo. Por exemplo, os xesuítas, concretamente está concentrado nunha orden, a dos xesuítas, que deron iniciativas moi importantes como el Observatorio del Ebro en 1904 e Comas e Solá, que era un gran astrónomo, era un astrónomo quizáis un dos máis significativos que había en España, e que, de alguma forma, tamén demostrou unha capacidade de diálogo porque, por exemplo, chegou a publicar na Revista Blanca. E a Revista Blanca era a revista emblemática dos anarquistas. Quero dicir que non só era científica, senón que tiña capacidade de poder dialogar con outro tipo de mentalidades. Pero non só foi o Observatorio do Ebro que se creou. Despois, en Química e Enxeñería, se creou o Instituto Químico de Sarriá, un instituto de bioloxía onde Pujiula creou o seu laboratorio e Pujiula, aínda que o nome non lle sone moito, foi o que creou a embrioloxía en España. Foi o iniciador da embrioloxía en España. E, sobre todo, tamén, que tamén é moi interesante, editaron a revista Ibérica, que era unha revista que non tiña matiz ideolóxico. Eu folleei moitas veces e dixo, a ver por onde anda por aquí un pouco o, digamos, o apelido de cristiano, non, pois non, era unha revista absolutamente aséptica que informaba desde o punto de vista divulgativo dos máis importantes achados que houve nese momento. E foi unha revista que, como podedes ver, tuvo unha moi longa vida, porque perdurou hasta o ano 2003. Bueno, a parte dos xesuítas, tamén houve Jaume Almera, que foi un xeólogo moi importante, pero, bueno, o importante é señalar que existía, efectivamente, unha orientación cristiana que tuvo o seu interese na ciencia catalana. Ben, este sería o contexto fora de Galicia, pero en Galicia tamén temos algo que decir, porque o seminario tampouco naceu de milagre. O seminario naceu, como todos ben sabemos, un pouco a carón da universidade. Pero a universidade, fronte ao que se dixo onte, eu coido que neste momento
na Universidade do ano 1922, por exemplo, do ano 1923, cando se creou o Seminario de Estudos Galegos, non era unha universidade tan penosa e deficiente que moitas veces se ten sinalado. Eu aquí suscribo a frase do gran historiador da Universidade de Santiago actual, que é Barreiro Fernández. Barreiro Fernández di que cando se crearon as facultades de Historia e Ciencias, que é un signo importante de modernidade da universidade, había xa unha nova xeneración de mestres con novos métodos e un novo estilo académico. É dicir, que había novos aires xa nestes momentos na Universidade de Santiago. As razóns non eran propiamente da propia universidade, da evolución espontánea que pudera ter a universidade, sino foron unha serie de normas que se foron dando en España que foron cambiando un pouco o panorama universitario. A primeiro foi a creación, que non existía, en 1900, do Ministerio de Educación. Despois, aínda que non tivo ningún valor práctico nin institucional, nese mesmo ano hai un discurso que se comentou moito, que influiu moito no cambio da mentalidade frente ao que era unha nova universidade, do galego Xosé Casares Gil. Este Xosé Casares Gil, no discurso de ingreso do ano 1901, viña de hacer unhas viaxes por Europa, sobre todo por Alemania, puxo por delante cal era o exemplo cara onde tiba que ir a universidade. E ese discurso foi moi comentado e foi moi citado, eu creo que diría casi durante os 30 anos que considero neste momento. En 1907 se crea a Junta para a Ampliación de Estudos e en 1919 o Real Decreto de Autonomía Universitaria. É dicir, que había dentro da Universidade Española un cambio que posiblemente puderan ser os últimos alentos do regeneracionismo, como consideran algúns historiadores, pero que de feito estaba cambiando a Universidade Española e tamén estaba a cambiar a Universidade de Santiago. Entonces, seguindo un pouco a idea de Barreiro, diríamos que había novos e competentes catedráticos e, sobre todo, algo que afectou moitísimo sempre a Universidade de Santiago, que entraban un ano e marchaban o ano seguinte. Moitos destes catedráticos, que simplemente cito aquí de unha forma resumida, tiveron vocación de permanencia na universidade, tiveron capacidade para estar na universidade e, polo tanto, crear discípulos e pequenos equipos, non moi grandes, equipos de investigación. Só cito uns poucos nomes. En 1902, en farmacia de Olofé, que polo seu nome vese que é catalán, pero que tivo aquí moita acción, e incluso pertenceu ás Irmandades da Fala. En Dereito, destaco porque non é científico, pero tivo que ver co seminario Cabeza de León, pero si tivo que ver non co seminario, pero si coa ciencia gallego en veterinaria, en Filosofía e Letras Cotarelo, en Medicina Blanco Rivero e Varela Radío, en Medicina tamén en 1912 Novoa Santos, en 16 Rodríguez Cadarso, en Ciencias Químicas no 30 Fernando Calvet. Por lo tanto, vemos que hai unha nómina de investigadores, de científicos, de renome estatal, pero tamén, diríamos, en algúns casos, internacional. Pero non só era a universidade. A universidade era o foco central da ciencia, sobre todo da ciencia pura, máis pura. Tamén comezaba a desenvolverse en Galicia a ciencia aplicada. Ou quizáis o exemplo máis claro é a creación en 1901 da Misión Biolóxica de Galicia en Santiago pola Junta para a Ampliación de Estudos, que dirixe Cruz de Gallastegui, que é un científico de primeira liña, que nos está incorporando a ese movimento de renovación que citábamos ao principio da xenética, desa xenética aplicada á agricultura. Pois aquí temos a Gallastegui tamén en Galicia, en Santiago, en primeiro lugar, e despois, a partir de 1924, en Pontevedra. Pero non só esta creación da JAE. Había unha institución xa moito máis bella, como era a Granxa Agrícola de Galicia, de A Coruña, que se fundou no século pasado, pero que desde 1904 colleu un novo pulo con Hernández Robredo e que tamén empezou a diseñar toda unha política de renovación do campo galego. En 1917 se crea o Instituto Oceanográfico en Vigo, a verdade é que tivo pouca vixencia neste período, pero polo menos como institución importante dedicada á investigación do mar habría que citala, e, sobre todo, un pouco máis adiante, é a Estación de Biología Marina de Carril e despois de Marín,
que dependía do Museo de Historia Natural e que foi promovida na súa orixe por Seminario de Estudos Galegos e despois existiu unha certa colaboración con Andael. Pero tamén, aquí, de por que a ciencia cristiana, tamén en Galicia tuvo a súa, digamos, a súa pegada. En Cataluña era un feito colectivo, había un grupo moi importante de científicos, pero en Galicia hubo unha personalidade que podemos, sin ninguna dúbida, relacionar, porque tamén era xesuíta, como foi o Padre Merino. O Padre Merino estudou no Colexio de Camposantos e, sobre todo, é fundamental polos seus traballos botánicos. Non se pode esquecer que a Flora descriptiva e ilustrada de Galicia, que se rematou de imprimir en 1909, non foi superada prácticamente hasta os traballos de Bellot, de Francisco Bellot, que foi profesor meu. Por lo tanto, houve moito tempo que pasou como que a nosa botánica dependía dos traballos deste home. E, sobre todo, este é o personaxe singular. Ainda que podíamos citar un pouco a título complementario que, por exemplo, os franciscanos que daban un certo aire de modernidade, mantiveron algúns dos seus conventos naquela altura estacións meteorolóxicas e mesmo realizaron sinxelos estudos climatolóxicos. Por lo tanto, isto tamén tiñémolo aquí en Galicia. Ben, este é o contexto. Levou un pouco de tempo, pero coido que é importante telo diante, porque moitas das realizacións, moitos dos interrogantes que nos poden ás veces xurdir en relación co labor do Seminario de Estudos Galegos, podémolos resolver ou en parte enfocar se temos en conta este contexto que acabo de rematar. Entón, todos sabemos, non vou repetir cando se creou o Instituto de Estudos Galegos, o papel singular que tuvo Armando Cotarelo Valledor como ideólogo mentor dese pequeno grupo de estudantes que se achegaron a él para crear esta institución. É unha cuestión que é a primeira vez que a formulo, pero que ocorreuseme cando se me pediu que falara das ciencias. Por que? Porque desde os primeiros momentos do seminario as ciencias xa estaban presentes, polo menos como idea a desenvolver. Ningún dos 9 xoves que crearon o seminario eran científicos, eran xente de letras ou de dereito. Por lo tanto, non tiñan nada de científicos. Quizáis Filgueira tiña unha certa interese polo mundo en xeral e tiña unha certa apertura cara as ciencias, pero tampouco se podía falar moito nese sentido. Entón, a miña, vamos chamar hipótese, evidentemente non se pode demostrar, é que Armando Cotarelo xa tiña el dentro da súa formación e incluso da súa produción literaria unha certa apertura cara á historia das ciencias, porque, de feito, no ano 1932 deu xa unha conferencia na Sociedade Geográfica Nacional de Madrid sobre la figura de la Tierra e el astrónomo Rodríguez. E como unha continuidade desta, vamos a chamarlle, querencia de Armando Cotarelo, no 34, el padre José Zaragoza y la astronomía de su tiempo. En o 42, hombres de antaño, Suárez Freire, que foi o que creou o Colexio de Farmacia de Santiago, ou Nebrija científico. Por lo tanto, a miña hipótese é que esa apertura cara ás ciencias que tiña xa na súa mentalidade, vamos chamarlle enciclopédica, aberta, renacentista, casi poderíamos decir, de Armando Cotarelo Valledor, puido estar a influir, posiblemente puido estar a influir nesa apertura iniciática xa do seminario cara ás ciencias. Ainda que, evidentemente, non se pode desbotar que o ambiente tamén pode influir moito. O ambiente porque, por exemplo, eu teño escrito un traballo sobre o relativismo en Galicia, como foi recibido neste momento. E temos, por exemplo, a Manuel Antonio, que ten unha poesía dedicada á relatividade. E carta que se cruzaba Manuel Antonio con o pintor Cebreiro discutían sobre a importancia da relatividade en Galicia. E na imprenta de Casal tamén non lembro que decía que os que saían de ali saían discutindo sobre a relatividade. Por lo tanto, o ambiente na época tamén podía estar a influir nesta cuestión. E, por suposto, o Instituto de Estudios Cataláns, aínda que, ao meu ver, o exemplo
do Instituto dos Cataláns, sobre todo, podo influir máis na segunda mitade da historia dos seminarios de estudos galegos que nestes momentos iniciáticos, aunque o mellor tamén podría ser. Pero, bueno, esta é unha pregunta que habería que respostar, porque, de feito, cando vemos as seccións que se crean do Seminario de Estudos Galegos desde os seus primeiros momentos, vemos que as de ciencias xa están aí presentes. Non son datos moi seguros, porque a verdade, a documentación escrita é un pouco caótica, pero, por exemplo, el Eco de Santiago e el Diario de Galicia, dando a noticia de que se creaba o Seminario de Estudos Galegos, falaba xa de que teña seccións de ciencias naturais e ciencias médicas. Por lo tanto, xa se falaba de Solí. En 1925, isto si xa hai datos fidelignos, hai escritos, invitan a Arcadarso, que crea a sección de antropometría, e a Luis Iglesias, que crea a sección de xeoloxía, cando aínda non eran socios do seminario. Eran xente, investigadores, universitarios que pululaban no contorno do seminario, pero aínda non eran en del, non? Pero xa no 1926 sí xa hai actas onde aparecen as ciencias naturais como sección e os laboratorios, que é unha novedade importante, porque o laboratorio indica xa unha preocupación polo traballo experimental. Por lo tanto, non era simplemente teoría científica, sino que había un traballo experimental que o seminario quería poñer en marcha, os laboratorios de fitopatoloxía e de xeoquímica. En 1929 aparece a sección de fisioloxía, dirixida por García Blanco, que é un médico importante, realmente foi moi importante despois na historia da ciencia española, pero que desgraciadamente marchou pronto de Santiago, pero os 3 ou 4 anos que estivo en relación co seminario, non só eso, sino que creou a sección de fisioloxía e presentou algúns traballos de fisioloxía humana que, de alguma forma, foron pioneiros no seu momento. No 30 se crea a sección de ciencias naturais, a asociación de xeoquímica, e en 1933 tamén é importante a de ciencias aplicadas. Aquí, realmente, non foi o seminario quen tomou a iniciativa, sino que foi xente allea ao seminario, pero que xa o miraban como unha institución de prestixio, como unha institución importante para o país, os que lle solicitaron que creara a sección de ciencias aplicadas. Aparecen 2 nomes. Un é Antonio Fernández, que non soube moi ben quen era, pensei, a mellor é Antón de Marcos, non o sei. Eran o único que decía a nota do seminario, que estaba proposto por 2 enxeneiros de Vigo. Un era Antonio Fernández e outro que era Obanza. Pero, de alguma maneira, estaban intentando, e de feito se creou porque eles mesmos propoñían que fora Gómez Román quen a dirixira. Un arquitecto, depois se chamou, máis que ciencias aplicadas, ciencias non sei se de arquitectura, aplicación ou algo, non sei, pero máis ou menos a idea era que as ciencias estuveran xa volcadas de feito institucionalmente de cara á sociedade. Despois xa ao final aparece o laboratorio de bromatoloxía e o laboratorio de psicotecnia, que se falou xa amplamente no día anterior, non? E que, según cita un historiador da psiquiatría en Ourense, da psiquiatría de Ourense, que é un libro bastante amplo e para mí moi documentado, el di que a psiquiatría infantil en Galicia naceu ao abeiro deste laboratorio de psicotecnia. Esa é a súa afirmación. Eu simplemente o digo un pouco en relación con estas seccións que de alguma maneira están a referirnos, a proxectarnos de cara á ciencia, que en moitos casos foron seccións que tiveron unha vida un pouco fantasma, pero que en calquera caso, este elenco de seccións que temos aquí, o que nos está indicando é unha vontade expresa do Seminario de Estudos Galegos de que as ciencias estiveran presentes nel. As actividades tamén, de alguma maneira, se foron xa expoñendo nos distintos relatorios que se foron presentando, pero quizáis as máis importantes foron os discursos de ingresos e publicacións nos arquivos, noutras revistas, tamén traballos que se presentaban como achegas as actas do Consello. Era, basicamente, entonces, traballo, sobre todo, escrito. A realidade é que os traballo experimental, evidentemente, con un orzamento de 4.000 pesetas anuais que tivo nos mellores momentos o seminario, poucos laboratorios se podían manter,
Por lo tanto, aínda que algúns dos laboratorios foran creados pola iniciativa de xentes do seminario, realmente tiveron que depender sempre da universidade. Era a universidade a que mantiña, a que daba as dependencias, a que podía mercar os aparatos, e, polo tanto, este labor experimental, que é fundamental na ciencia moderna, o seminario o entendeu perfectamente que había que facelo, pero el non tiña disponibilidade para sostelo. Pero, polo tanto, habría que tamén considerarlo como unha das actividades do seminario. A participación nas xeiras tamén foi importante. Ao principio as xeiras, moitas delas eran simplemente de homes, vamos chamarlle, do campo da historia, do campo da arte, participaban poucos científicos, pero cada vez foron participando máis, sobre todo, iglesias, Parga Pondal, e, sobre todo, na xeira das terras do Deza, foi cando todas as seccións empezaron a traballar de conxunto nos traballos do Seminario de Estudos Galegos. Entón, esta interdisciplinaridade, esta participación dos científicos nas xeiras tamén é moi significativa, porque nos está dicindo non só a importancia da relación científica, do diálogo entre diferentes especialidades, sino que o campo, a realidade de Galicia era a que estaba suscitando este tipo de preocupacións e este tipo de preguntas, non? Evidentemente, tamén é moi importante pola trascendencia que tuvo os científicos a Semana Cultural Galega de Porto. Todos sabemos que foi unha iniciativa moi acariñada tamén polo seminario, parece que Cadarso estuvo nos seus principios, pero Filgueira foi que realmente fixo o traballo de campo, o que puxo en marcha esta Semana Galega Cultural de Oporto. Ali, teño a relación por aquí, creo que foron casi 7, me parece, as intervencións que houbo de científicos, moitos deles socios, outros máis ou menos relacionados co seminario, pero que tuvo unha presencia moi singular. En ese recorte que temos aquí abaixo, a Semana Cultural Galega, temos unha referencia da prensa, e aí está Parga Pondal, está Somoza, que era o director de Conxo, que tamén estuvo moi relacionado co seminario, e estaba Luís Iglesias. E quero isto poñelo como un exemplo da trascendencia que tivo en Portugal esta semana. Eu, se penso un pouco na actualidade, que ás veces é difícil suscitar o interés dos portugueses polas nosas preocupacións, cando queremos ás veces facer congresos os hispano-portugués ou galego-portugueses, a repercusión mediática certamente non é moi alta. Esta Semana Cultural tivo unha repercusión mediática moi importante. Todos os xornais do Porto deron conta dela. E non só conta por unhas notas pequenas, sino contas con moita fotografía, como pode ser este caso, pero se pode facer un relatorio amplo, hai incluso un traballo moi extenso sobre todo o que supuxo para os portugueses, para o Porto, esta Semana Cultural. E despois tamén é moi interesante o Instituto de Estudios Regionales de la Universidade de Santiago. Na última época de Cadarso se creou o Instituto de Estudios Regionales, pero o Instituto de Estudios Regionales que evidentemente iba a sostelo, iba a mantelo a universidade, probablemente achegando fondos da JAE, pero a inspiración veu do seminario. De feito, a comisión que se creou, a comisión mixta que se creou para diseñar como iba a ser o Instituto de Estudios Regionales era paritaria, homes do seminario e homes da universidade. Por lo tanto, aínda que non foran, digamos, os últimos a realizar, os últimos a responder sobre o que foi o Instituto de Estudios Regionales, sí, sen duda, foron os seus inspiradores. E tamén é interesante a divulgación científica. Este aspecto, vamos a chamarlle de extensión cultural, o seminario o valorou moito, un pouco teóricamente desde o principio, pero de un xeito moito máis forte e real nos últimos tempos. A extensión da cultura, que a cultura chegara ao povo, que a cultura chegara a todo o mundo, era algo moi importante. Onte tivemos un exemplo para min magnífico do que foi a Semana Cultural en Pontevedra, con unha asistencia masiva de 100 e pico de persoas, con participación, lóxicamente, de científicos, como eran os da misión biolóxica, sobre todo foron os que se volcaron nesta Semana Cultural,
pero que realmente nos estaba dando esta dimensión da divulgación que despois intentou o seminario concretala, pero que tamén o 36 non deu marxe, nos 10 manuais asequibles, sobre todo para o ensino medio, nos que estaban incluídos dentro destes 10 manuais a flora e fauna e a xea. Por lo tanto, a ciencia sempre estaba presente, desde o principio e desde o final, porque isto se pode dicir que foi unha das últimas vontades do seminario. As xeiras de traballo tamén se entendito, que foron tamén moi importantes por a colaboración que houbo, a interdisciplinariedade real. Aquí é moi interesante o que conta Filgueira moitas veces en relación cas xeiras da terra do Dodeza, que remataban con unha cea na casa do ferrador en Lalín e que despois da cea iban todos por quendas, pequenas, claro, ao observatorio que tiña o padre Ramón Aller en Lalín, e ali estaban vendo o ceo, e había discusións ás veces interminables entre Otero, Risco e Aller, supoño que sobre o divino e o humano, pero en ese sentido, este tipo de presencia de amigable, de amigos, pero que tiñan a ciencia tamén como un referente non só lúdico, sino de entretenimento, sino tamén de preguntas interesantes que se formulaban. E tamén é interesante sinalar que a JAE tamén empezou a recoñecer o seminario dunha maneira práctica, por exemplo, nas que lle chamaban misións de estudio en Galicia, unha delas foi a que realizou nos Ancares e na Serra do Invernadoiro, onde invitaron a un representante do Seminario de Estudios Galegos, que neste caso foi Filgueira, que ao final deu como froito unha publicación nunha revista xa importante, o Boletín da Sociedade Española de Historia Natural, sobre os prados nesta zona dos Ancares, a que temos esta gráfica que está aí. Un aspecto que tamén é simbólico e que non se pode esquecer para nós os científicos é moi importante é a escrita científica en galego que comenzou realmente no Seminario de Estudios Galegos. A escrita en galego, como todos ben sabemos, foi unha escrita que se cultivou moito no mundo das letras, no mundo da poesía, no mundo da historia, pero parece que o mundo da investigación estaba vedado de alguma maneira. Todos coñecemos tamén o episodio despois da guerra da publicación de un ensaio de filosofía de Piñeiro que foi de alguma maneira proscrito polo réximen porque era meterse en terreos de investigación que non lle correspondían ao galego. Por lo tanto, a maioría de idade do galego para min, chegou cando foi un vehículo que se utilizou para expresar a investigación científica, ben en filosofía, ben en pensamento, como era o que estaba a facer neste momento, ou ben xa de unha maneira máis experimental, como fixo o Seminario de Estudos Galegos. Había un pequeno antecedente, que é o traballo sobre a paralaxe do Padre Sarmiento, era un precedente en galego, moi teórico, pero bueno, é interesante, é a primeira escrita en galego que temos, non? A de paralaxe. Pero despois, o seminario, o que fixo fundamentalmente é que o traballo experimental podía traducirse en publicacións científicas que tiveran o galego como expresión básica do que ali se estaba realizando. Entón, o elenco do que para min son as publicacións en galego científicas do seminario o temos aquí resumido. A primeira delas, desgraciadamente perdida, é de Bioloxía e Espírito de Jean Rolf Carballo. Jean Rolf Carballo, que é un personaxe que todos sabemos moi importante na psiquiatría ou na psicoloxía española do seu tempo, comenzou no seminario, no ano 1925. O que pasa é que prácticamente xa nese mesmo ano marchou a Barcelona a ampliar estudos. E, polo tanto, ese labor que podía ser moi fecundo de Jean Rolf Carballo, que podémoslo exemplificar nesta Bioloxía e Espírito, en galego, quedou realmente aí, reducido a esta, vamos a chamarlle interrogante, a esta ganas que teríamos de saber que é o que decía Rolf Carballo neste momento sobre Bioloxía e Espírito. O seguinte traballo foi Aves da Galiza. Aves da Galiza, que foi o discurso de ingreso de Luis Iglesias, pero que non sei por que razón non se publicou en galego como foi leído, senón que se publicou en castelán nos arquivos do seminario, Aves de Galicia. Por lo tanto, non é a primeira publicación en galego, como moitas veces se di. Foi a primeira
o primeiro escrito, leído en galego para introducirse no seminario. En cambio, sí podemos citar como primeira publicación científica de ciencia experimental escrita en galego a de Parga Pondal do ano 1927 sobre a presencia da ilmenita nas areas de Galicia. Estaba publicada nos arquivos do Seminario de Estudos Galegos. Curiosamente, en cambio, o discurso de ingreso de Parga Pondal sobre el yodo nas algas de Galicia foi en castelán. Estas cousas así un pouco raras que pasaban nestes momentos, pero de feito, esa publicación que temos aí é a primeira publicación científica en galego sobre ciencia experimental. Outras que se publicaron ou se presentaron como discursos foron algúns exemplos de diversas solucións dunha ecuación diferencial de González en Ourense e Astronomía a ollo ceibe de Ramón Aller, que foi un libro, en este caso xa ten a importancia de que era un libro de divulgación que sabemos del por unha referencia da prensa de Santiago, pero que tamén o manuscrito se perdeu, e que despois foi traducido ao castelán e publicado en castelán. Ben, todo isto, digamos, estas actividades, estas seccións, estas vontades do seminario, se traduciu nun conxunto de persoas que traballaron dentro do seminario. Podemos decir que un 10% aproximadamente dos 260 socios que estaban inscritos ou máis ou menos estaban na órbita do seminario, un 10% eran de formación científica. Resumindo un pouco, así, cuantitativamente, non vou deter moito, nesta primeira etapa estou seguindo a Mato na súa periodización do Seminario de Estudos Galegos. O primeiro período eran os primeiros pasos que non tiña local o seminario, entón foi de 1923 a 1926, se inscribiron 76 socios, 46 leron, e 3 eran de ciencias naturais. Está o que xa dixen aí un momento. E unha curiosidade, que tamén se comentou aquí de pasada, que neste período entraron no seminario 3 farmacéuticos, Táboa da Roca, Vilar Ponte e Coevillas, e ningún dos 3 traballou como farmacéutico. Ningún dos 3 se dedicou ao que estudara. Táboa da Roca foi un experto en heráldica, Vilar Ponte, todos sabemos que foi un xornalista e un político egrexo en Galicia, e Coevillas xa antes ampliamente explicaron o seu labor digamos, na prehistoria galega, non? Por lo tanto, vémonos que isto se vai a repetir en algún caso máis, non? Na segunda etapa, de 1926 a 30, o que podemos chamar a etapa de consolidación do seminario, é cando ten local propio, cedido, pero propio, no Colexio de San Clemente, cedido pola Sociedade Económica de Amigos do País. Se inscriben 96 socios, é o momento do máximo esplendor, se leen 95 traballos, e o que é máis importante, a segunda sección que leeu máis traballos e presentou máis traballos neste momento foi a de Ciencias. 17 era a de Historia, que era a primeira, pero a segunda sección foi a de Ciencias. Por lo tanto, non só é a etapa onde o seminario ten o seu máximo esplendor, polo menos cuantitativamente falando, sino desde o punto de vista das ciencias. Aparecen persoeiros como Luis Iglesias, Parga Pondal, Garriga, García Blanco, Ramón Aller, Casares Gil, Carballo Taboada, Gallaste, Hernández, San Pelayo, etc. A última etapa, de 30 a 36, é a da República, o local trasládase a Fonseca, aquí xa non se sabe ben, son 40 os socios, hai 14 traballos de ciencias que non son despreciables, non? Para esta época, e deles habería que citar a 2, Rafael Areses, é para algúns extraño que o cite como científico porque tivo unha formación en odontoloxía de Cordero Carrete, que despois non fixo nada de dentista, evidentemente, se dedicou a ser o secretario do Seminario de Estudos Galegos e outro tipo de traballos, pero tamén foi o mesmo exemplo que para os farmacéuticos que citei antes. Non? Son simplemente curiosidades que non teñen máis valor que o anecdótico. Pero ben, nun repaso, e xa imos xa encarando a recta final, que foron os máis singulares científicos que tivo o Seminario de Estudos Galegos, teríamos a don Luis Iglesias, que ingresou con ese traballo en galego de Aves de Galicia, despois foi director da sección de Ciencias e chegou a ser presidente do Seminario de Estudos Galegos, e que participou nesa campaña promovida pola JAE de investigación no Courel e na Serra do Invernadoiro.
Isidro Parga Pondal probablemente é o científico máis importante que tivemos no Seminario de Estudos Galegos. Remata a carreira de Ciencias Químicas en Madrid, pero que tivo grandes mestres, probablemente tamén de aí lleveu a súa boa formación. Rei Pastor, Moles del Campo ou Catalán foron mestres de Isidro Parga. Pero xa é un home, vamos decir, con un expediente extraordinario desde o punto de vista dos seus estudos universitarios. Xa ao ano seguinte de rematar a carreira era profesor auxiliar de Química Inorgánica e, sobre todo, o que é máis importante, que no período que vai de 1923 a 1926, aínda non ingresara no seminario, reorientou os seus traballos de ciencias químicas cara á xeoquímica. E quero resaltar isto porque neste momento non había ningún xeoquímico en España. No mundo, poderíamos decir que eran contados. Digamos, os pais da xeoquímica eran o que existían. Só un dato. O gran libro de xeoquímica de Bernarsky se publicou en 1927. Por lo tanto, aínda non existía casi a xeoquímica como España. Por que? Porque un químico que estaba orientado claramente a cara aos análisis, se dedicou estes análisis a analizar produtos da terra, produtos do campo, produtos do mar. Non se sabe moi ben, pero hai quen di, eu creo que tampouco é desatinado desta idea, que don Luis Iglesias, que era 5 anos maior que él, que estaba facendo por estas datas moitas excursións no campo para crear un museo regional de produtos naturais, probablemente o levou con el. E lle inspirou o interese polo campo, polos produtos do campo, polos produtos do mar. Entón, os análisis que empezou el a realizar, e que era un gran experto en análisis químico, os aplicou aos produtos do campo e aos produtos do mar. Entón, despois, xa todo isto que foi un pouco o material experimental sobre o que se montou a xeoquímica a nivel universal, el o acolleu, era un home tamén moi ben informado, e creou o primeiro laboratorio de xeoquímica de España. O laboratorio de xeoquímica, que aínda que estaba na universidade, foi inspirado dentro do Seminario de Estudos Galegos, o primeiro laboratorio de xeoquímica español foi este, foi o de Parga Pondal, e, polo tanto, teñen unha singularidade especial. Moitas veces nos centramos na figura de Parga, sobre todo nos aspectos posteriores, xa despois da guerra, que fixo un gran labor de difusión da xeoloxía galega, foi o pai, de alguma maneira, dos xeólogos máis recentes que temos en Galicia, pero esta etapa concreta do seminario, esta etapa onde culminou a súa tese, onde foi o primeiro xeoquímico español, tamén se podería decir, porque despois viñeron outros, pero o primeiro xeoquímico que se formou, ademais, tamén no estranxeiro, cos mellores xeoquímicos do momento, foi Parga Pondal. E o seu labor inspirador, aínda que non experimental, porque non podía o seminario mantelo, foi dentro da casa do Seminario de Estudos Galegos. A historia de Parga Pondal, non houve determe dela, xa o conocemos, foi experimentado no 36, no 46 funda o Laboratorio Xeolóxico de Lache, e ao beiro de Isaac Díaz Pardo, en 1983, se integra no novo Seminario de Estudos Galegos dirixindo a área de xeoloxía. O terceiro persoeiro importante é don Ramón Aller Ulloa. Estudou cos xesuítas de Camposantos, tuvo ao padre Merino como profesor, de aí a conexión, podíamos decir, da ciencia cristiana en relación co seminario. Comenza en Oviedo os estudos de ciencias, di a primeira misa no 1900, e traslada o seu expediente de Madrid, onde fai exactas, traballa, de aí ven tamén a súa orientación cara a astronomía no Observatorio de Ocharán, no País Vasco. Entre 1911 e 1924 construe as súas expensas o Observatorio Astronómico de Lalín, que tivo varias etapas, a última foi en 1924, cando xa as xeiras do Deza estaban ali realizándose. En 1928 entra no seminario e en 1929 publica a biografía de Rodríguez, a mellor biografía de Rodríguez que aínda temos, e que precisamente o ano que ven se cumpren os 200 anos da súa morte. Está publicada nos arquivos, está feita por don Ramón Aller. E despois ten Astronomía ao Lloceibe, que aquí temos a edición que se fixo hai agora poucos anos, sobre a edición en castelán
a traducción ao castelán que se fixera despois da guerra, que despois o que se fixo foi retraducir de novo ao galego e, digamos, levala ás súas orixes, a astronomía ao Iocebe, e tal cual se publicou, porque os dibuxiños un pouco inxenuos tamén eran de Ramón Aller, non? Pero hai un aspecto que sí me interesa destacar de Ramón Aller, que son, en relación coa ciencia, que son as publicacións en galego en Logos. Logos é unha revista que tamén podemos ligar un pouco a esta ciencia cristiana, que é Logos Boletín Católico Mensual, que foi un nome que propuxo Amor Ruibal, non? E que foi editada en Pontevedra por Filgueira e Iglesias Vilarelle, e que a instancias de Filgueiras, que lle pediu a don Ramón Aller que publicase algo sobre ciencia, e sobre todo ciencia en relación ca súa especialidade que era a astronomía, ten unha importancia moi grande, porque para min son os primeiros traballos de cultura científica. Eu creo que moitas veces se mestura o que é ciencia con o que é cultura científica. Eu teño dado moitas voltas precisamente nesta casa ao concepto de cultura científica, porque o labor experimental, moitos dos achados que se publican nas grandes revistas científicas, para min non son cultura, son ciencia, ciencia dura e experimental. Podemos falar, desde o meu punto de vista, de cultura cando esta ciencia entra en contacto, entra en diálogo coa sociedade, ven polas súas aplicacións, ven polas interpelacións que a sociedade lle fai á ciencia, cando a ciencia é algo máis que o puramente experimental. Cando a ciencia pode ser filosofía, cando a ciencia pode ser historia, cando a ciencia pode ser economía, todo isto é para min o que suporía cultura científica. Entón, si se acepta ou non, pero si se acepta, eu, lógicamente, acepto esta formulación, si se acepta como cultura científica este diálogo da ciencia coa sociedade, estos 7 traballos publicados por don Ramón Aller en galego, un galego, ademais, moi castizo, na revista Logos, son realmente os primeiros traballos de cultura científica de Galicia. Tedes aí os títulos, unha falla de honradez científica, perigos das extrapolacións, a función da felicidade, o universo é un número, a testemunha de autoridade, en fin, etc. Houve outros científicos, xa vou pasar un pouco rápido neles. Gallástegui foi un científico moi importante en Galicia, xa o citei ao principio como director da misión biolóxica, pero que sempre estuvo moi orientado aos problemas da agricultura de Galicia e que non podía ser menos, foi socio do seminario, estuvo moi relacionado co seminario e, por exemplo, participou nas xornadas de extensión cultural de Pontevedra. Fernández Osorio Tafal, outro tanto poderíamos dicir, Rafael Areses, que foi enxeñeiro forestal, Rodríguez Somoza, que foi director do Sanatorio de Conxo, Fernando Alsina, que foi director do laboratorio ou do Sanatorio de San Lorenzo, José María Blanco, catedrático de Fisiología e Bioquímico eminente, que precisamente García Blanco asinou precisamente un escrito a prol do Estatuto de Autonomía. Por lo tanto, vemos que hai un elenco importante de importantes científicos galegos que de alguma maneira estiveron en relación co seminario. Eu diría que, quizáis non todos, evidentemente, pero unha porción moi importante dos científicos galegos do seu momento tiveron algunha relación moito máis forte nos que entraban na institución, un pouco máis, digamos, lixeira, os que de alguma maneira esporádicamente colaboraban nas actividades do seminario, pero que estaban nas diferentes órbitas que o seminario podía transmitir en relación coa sociedade, non? Nese sentido, quizáis hai dúas ausencias que para min é unha incógnita, tería que investigar un pouco máis por que non entraron na órbita ou nas órbitas do seminario. Novo Santos, evidentemente unha figura senlleira, Novo Santos chegou a publicar en galego ao final da súa vida, e Fernando Calvet, que tamén foi un químico eminente, quizáis o químico máis importante que tivemos aquí en Galicia desta época, que foi un catalanista comprometido importante desde o seu primeiro momento, e que en principio cabería supoñer que ese catalanismo o abrira ao galeguismo, pero que tampouco, ao mellor aparece despois algún tipo de relación, pero non as atopo. Para min serían as incógnitas que teríamos. Aquí é unha curiosidade, simplemente, casi diría que é unha especie de crítica, non? Pero, bueno, por lo menos, que este García Blanco, que foi, que o citaba hace un momento como catedrático de Fisioloxía, e Parga Pondal montaron un laboratorio de análisis clínicos. E preguntades, que teñan en común os dous? Pois que os dous estaban casados con fillas de peinador.
Entón, de alguma maneira, o Mondariz era o abeiro onde estaban estas actividades. Ben, esta é unha especie de pequena rexouba, e xa remato. Dicindo que o seminario, de alguma maneira, morreu, foi morto, de morrida, como diría outro, no 36, pero, sobre todo, a comunidade galega no exilio, de alguma maneira, tivo sempre moi presente que unha das prioridades era reconstruir o Seminario de Estudos Galegos. Decían eles, en canto chegue a liberdade. E Castelao, nun xesto simbólico, o seu último libro, As cruces de pedra na Galicia, que publicou no 1950, que se publicou en 1950, levaba como editorial o Seminario de Estudos Galegos, que xa non existía, evidentemente, en 1950, pero que era unha das arelas importantes de Castelao. Díaz Pardo, cando veu de América, traía, eu personalmente o escoitello moitas veces, traía ese mandado. Creía que había que reconstruir o seminario, porque así realmente o exilio o demandaba, e que foi un pouco polo que creou o novo Seminario de Estudos Galegos en 1979. E quizáis o máis sintomático, o máis significativo, diría eu, casi máis que sintomático, deste novo seminario é a importancia que tiveron as áreas científicas. Realmente foron as que lle deron contido ao seminario, a este novo seminario, porque foi a área de xeoloxía, de agricultura, de mariñas, de bioloxía e historia das ciencias. E habría que decir que, aínda que foi un proxecto que non poido, digamos, culminar as ideas e as vontades de que o novo seminario se producira, deixou unha produción bibliográfica, eu creo que importante, porque en 25 anos publicou 150 volumes, por lo tanto non é nada despreciable. É dicir, en definitiva, temos o Seminario de Estudos Galegos, temos a súa proxección da ciencia, temos o que nos queda do Seminario de Estudos Galegos, e para min o máis importante é que o que nos queda é o exemplo do Seminario de Estudos Galegos, a súa vontade de que a ciencia, e sobre todo a ciencia experimental, poida ter unha vocación de aplicación a Galicia. Unha vocación que pasa tamén polo emprego do galego, que ten os seus límites no que son as publicacións científicas, pero que polo menos no que entendo eu como cultura científica debía ser prioritario a utilización do galego. Quizáis non tanto no que é a publicación científica pura e dura, pero na que é cultura científica eu diría que sí. Entón, ese exemplo de diálogo, ese exemplo de interdisciplinaridade, ese exemplo, en definitiva, de apertura a un país e a unhas xentes é algo que a ciencia de hoxe aínda está demandando. Hoxe temos uns recursos 15 ou 20 veces máis importantes que os que había nese momento en Galicia de cara á actividade científica. Pero eses recursos que nos parecen pequenos, pero que son inmensos se os comparamos con esta época, teñen aínda que recibir, digamos, o influxo, a chuvia, vamos chamarlle permanente, desa sensibilidade cara á sociedade, cara a Galicia, e cara á utilización do galego na expresión científica. Eu coido que iso é, quizás, a mensaxe máis importante que podía eu achegar da miña intervención. Un poquinho longa, pero moitas grazas. Que o novo Seminario de Estudos Galegos tivo no plenario do Consello da Cultura, porque nós no plenario unha das 15 institucións que está representadas é justamente este epígono dos Seminarios de Estudos Galegos. Son as 13:28, convidemos a seguirnos cara ao San Xerome para descubrir co reitor o Víctor e logo para Fonseca, para a placa conmemorativa. E aquí vémonos ás 4:15 para reanudar as nosas sesións.